Este primeiro circuito 3x3 da Deputación da Coruña no concello de Carballo. Inmortalizando estos momentos la fase final de este 3x3 de la Deputación de Coruña hoxe no concello de Brión.
título autonómico, a primeira competición oficial desta tempada, e a primeira semifinal a partir das 6:30 será entre o Río Breogán e o Club Ourense Baloncesto. Saúdos de quen vai narrar o partido, Millán Gómez, cos comentarios de Miguel Juane. Hola Miguel, boa tarde. Hola, boa tarde Millán e a todos os ointes. Que sensacións tes antes do partido, ademais aquí, xusto a carón da pista, onde tantas veces xogaches? Sí, pois a verdade que a sensación ten bastante de festa, non? Porque é a festa do baloncesto galego, a principal competición masculina do noso baloncesto, entón sempre ten unha carga emotiva grande por toda a historia que hai detrás desta competición. Simplemente lembrar que eu xoguei a primeira final no ano 86 co Obradoiro de Santiago contra o Breogán, perdimos, pero bueno, xa hai 39 anos daquela. Falaba de pista de baloncesto en xeral, non só concretamente aquí, aínda que é certo que xogaches en Básquet Coruña, tamén internacional con España, en 3 ocasións. Miguel Juane, que tamén xogou na Liga CB en Baskonia, en Valladolid, e ten unha extensa trayectoria e agora tamén como licenciado en Dereito. Bueno, sí, xa levo máis como licenciado en Dereito e como abogado, 31 anos xa de abogado, pero a xente todavía me asocia ao tema do baloncesto porque é inevitable. Foron uns anos moi intensos, uns anos os que teño grandes lembranzas de grandes compañeiros e a verdade é que é unha etapa que recordo con moito cariño. E hai algún xogador que se poida semellar agora mesmo no baloncesto galego ou en equipos galegos ao que era Miguel Juane como xogador? Non sei, é moi difícil as comparativas, pero sí que é verdade que presumimos dos xogadores que temos na nosa terra, no? Que son de aquí. Agora mesmo temos un xogador que destaca, penso sobre todos, que é Alberto Valde Júnior. Eu xoguei co pai no Obradoiro e no Clesa Ferrol e agora está no Real Madrid, como todos sabedes. E bueno, cada vez que sale un xogador galego é unha satisfacción para todos nós. E ademais, despois dun verán con moitos éxitos galegos, esa prata no Eurobásquet feminino, con un seleccionador galego como Miguel Méndez, un axudante que é Cristina Cantero, que é andaluza, pero xa, digamos, afincada en Galicia, coas galegas Paula Ginzo e Raquel Carrera. Hoxe en Club Ourense Baloncesto hai 4 galegos, están Isaac Vázquez, está Martín Fernández Carballo, está Martín Iglesias Fernández, está tamén Martín Sotelo Míguez, irmán de Inés Sotelo Míguez, que foi campeón de Europa este verán, sub-20, e tamén bronce mundial sub-19 con apenas 18 anos. Pois sí, o que estás a decir, un orgullo para todos nós. Precisamente Iván Sotelo coñezo a súa nai, que foi secretaria xeral para o deporte, Marta Míguez, que fixo unha gran labor, tivemos a oportunidade de traballar xuntos, e todos estos que estás a nomear, pois é unha alegría para todos nós. En este sentido, teño que destacar tamén o papel de Julio Bernárdez e todo o equipo da Federación Galega, porque están facendo unha labor que se está reflectindo agora cos resultados deportivos que se están a conseguir. Agora mesmo un minuto de silencio. O minuto de silencio foi na honra de Jonathan Sobrino Vila, árbitro da Federación Galega de Baloncesto, e por Vicente Sanchís tamén, que faleceu nestes días. O partido hoxe vai estar arbitrado por Carlos Cortés, Guillermo Ríos e Jorge Martínez. Falábamos antes, Miguel, da representación galega, lóxicamente tamén no Club Baloncesto Breogán, coa presenza do gran capitán Derek Quintela. Hoxe non está presente na convocatoria Néstor Viño, que por segunda tempada consecutiva está facendo a pretempada co equipo. Ten unha lesión nun dos seus nocellos e, polo tanto, non participará, non competirá nesta primeira semifinal
que en apenas 2 minutos 47 segundos dará comezo aquí no Coliseum da Coruña un Breogán que ten hoxe a baixa de Arturs Kurucs, que xogará mañá ás 5:30 da tarde en Riga con Letonia coa súa selección os oitavos de final contra Lituania. Así que xa ten na súa listaxe, na súa rotación a Jordan Sacco despois da súa participación coa República Democrática do Congo coa súa selección, onde competiu nos 3 primeiros partidos da fase de grupo, todos eles, tamén no play-in, onde perdeu, realizando uns grandes números. Jordan Sacco hoxe sí que está aquí, chegou o domingo a Lugo e o luns comezou a adestrar na rotación do Breogán. Hoxe está Ricardo Visconti, o escoltaleiro italiano, ex xogador do Granada pasada tempada nos últimos 10 partidos, promediando 9 puntos por encontro, un xogador que en principio non vai ter ficha co Breogán, pero está axudando por esa situación de Arturs Kurucs no Eurobasket. Tamén está adestrando estes días e competindo outro día en Viveiro Pablo Hernández, o aleiro e ala pivote santiagués galego, o ex xogador de Palencia, ex xogador do básquet Coruña, coa que ascendeu a ACB hai pouco máis dun ano. Xogadores xa de Club Ourense Baloncesto ao banquillo, van agora os xogadores do Breogán. Bueno, perdona neste punto, Millán, permíteme facer unha lembranza, eu penso que é importante, tanto a Jonathan, un árbitro moi querido aquí na comarca da Coruña e na Federación Galega, como Vicente Sanchís, unha auténtica lenda do que tive a oportunidade de coñecer moi profundamente, porque viña todos estes anos as comidas de veteranos do Obradoiro, é unha persona, xa che digo, moi querida por todos nós, que fixeron unha gran labor. Falando de árbitros, non me podo esquecer tamén de Carlos Cortés, un coruñés do que presumimos todos os que xogamos o baloncesto, porque é o que nos representa ahora tamén na máxima categoría, non só aquí na ACB, sino na Euroliga, un árbitro que acompañado dos outros dos árbitros de hoxe, penso que van a dar un grandísimo nivel no arbitraxe deste encontro. Hoxe aquí 4 equipos galegos, un en ACB, 3 na primeira FEB. Agora mesmo o Club Ourense Baloncesto, que a pasada tempada realizou unha sobresaínte primeira volta, non sofreu en absoluto para cadar a permanencia e loitou literalmente ata a última xornada para xogar o playoff de ascenso. Un Club Ourense Baloncesto que gañou 7 Copas Galicia, a última polo momento en 2006, Breogán que ten 15 entorchados, 15 títulos, o último foi en 2024, o Obradoiro está con 10, o Arferrol con 5 e o Básquet Coruña con 1, gañou en 1996. Saúdanos, Miguel, ata os xogadores, isto de estar aquí a pé de pista. Este mellor con palco VIP. E os árbitros, increíble. Temos que así, da mesa de notadores. O que non saúda, falamos mal del, Nada, todos foron moi educados, a verdade. Exerce como local simplemente por cuestións de trámite, neste caso o Breogán, que sae con Dwayne Russell na posición de 1, Francis Alonso na posición de 2, na posición de 3, Kiandre Cook, na posición de 4, Dario Dresňák, e na posición de 5, Danko Brankovic. Polo tanto, 5 fichaxes. No caso do Club Ourense Baloncesto, o ourensán Isaac Vázquez no seu segundo partido con Club Ourense Baloncesto vai exercer de 1, na posición de 2, previsiblemente Gabe Kalcher, o xogador de Minnesota. Tamén vai estar en posicións exteriores Sergio Huguet, na posición de aleiro o xogador mallorquín, o ex do Obradoiro, na posición de 4, un ex de Básquet Coruña, Sean McDonnell, e na posición de 5, Romaro Gil, na súa terceira tempada en Club Ourense Baloncesto. Gañou o primeiro partido Club Ourense Baloncesto, o primeiro balón, mellor dito, balón, así a todo, que se marcha por fora do rectángulo de xogo, posesión, digamos xa primeira, para o Breogán vai sacar Kiandre Cook. A ver que tal se presenta o partido de hoxe. Está quizá no medio da pretemporada de ambos os dous equipos, e quizá poda parecer un pouco pronto, pero penso que é unha boa proba para ver a calidade que teñen ambos, e seguro que vemos un bo partido. Balón para Danko Brankovic na pintura, dobra cara a Dario Dresňák, que retrasa cara a Francis Alonso, pase extra, esgotou a posesión o Breogán, polo tanto, moi boa defensa do equipo adestrado por Moncho López, o naronés, o galego, o ex seleccionador español absoluto, que dirixe ao Club Ourense Baloncesto por segunda tempada consecutiva. Vaya luxo, Está adestrador tamén, que a trayectoria que ten Moncho López, un luxo para todo o baloncesto galego, que poder contar con él dos nosos equipos. E de Luis Casimiro, pouco hai que falar tamén, outro hombre con experiencia, e que seguro que vai a facer outra gran tempada co Breogán.
Aí está de Wayne Russell. Vai cara adentro, abre cara Francis Alonso, pase extra cara Keandre Cook que finta a tripla. Vai o cambio de dirección, xira sobre sí mesmo, lanza a piques de anotar, rebote para Isaac Vázquez, balón para Gabe Kalsher. Aí está o escolta de Minnesota, un especialista defensivo, tamén ofensivo. Balón de Isaac Vázquez, segundo partido do Ourensan en Club Ourense Baloncesto. E hai falta de Danko Brankovic nesa saída. Luis Casimiro sempre lle pide aos seus pivotes, neste caso Danko Brankovic, que mide 2,17, case nada, sair moi lonxe, digamos, da pintura para defender. Hoxe é outro baloncesto, verdade, que os pivotes xa tiran de tres, xogan fora e agora cos pick and roll aí na cabeza da zona e moitas veces salen a facer axuda. Tienen que ter cuidado cas faltas por eso. Aí está Gabe Kalsher de 3, falla, rebote ofensivo de Romaro Gil e hai tapón con falta de Danko Brankovic, dúas faltas de Danko Brankovic en apenas minuto e 6 segundos. O pivote Danko Brankovic que procede do Bayern München, o que xogou as dúas últimas tempadas en Euroliga. Pode ser un problema eso para Breogán, porque son foron moi rápidas, non pasaron ni un minuto, bueno, sí, un minuto. Minuto 6. O presamento con este xogador con Jorni, tamén é importante que Brankovic poda defender este xogador. Anota o primeiro Romaro Gil e, polo tanto, abre o marcador. Romaro Gil que outro día no primeiro tercio de partido, no primeiro amigável del Club Ourense Baloncesto, fixo xa 3 tapóns en pouco máis de 10 minutos. Anotou os 2, 0-2 no marca 2, Romaro Gil, o xamaicano, terceira tempada en Club Ourense Baloncesto. Vai sacar de Wayne Russell, ofrécese Francis Alonso, achégase Dario Dresňák, balón de Wayne Russell, xa xogando en campo ofensivo o Río Brogan. Aí está Dario Dresňák, balón para Francis Alonso, aí está o malagueño, esgota bote, balón para Dario Dresňák, pase extra, o corte cara dentro de Danko Brankovic, e falta en defensa a primeira de Club Ourense Baloncesto. Moi ben xogado, buscando un pase máis, que estaba claro o corte dende o contrario do pivo de Breogán, Brankovic precisamente o que estábamos a falar, e de momento estáse decidindo o partido dentro do tiro libre. Danko Brankovic que outro día na primeira posesión literalmente o primeiro amigable do Breogán anotou unha tripla, un xogador con moito rango de tiro. Aí vai dentro 4,60, flexiona, lanza, quédase curto, 0-2 no marcador a prol de Club Ourense Baloncesto. Pivote internacional croata, dúas tempadas en Euroliga, as dúas últimas no Bayern München. Dos botes, flexiona e lanza, falla, os dous e rebote de Isaac Vázquez, que completou un excelso partido outro día contra Zamora en Pereiro de Aguiar. Aí está Isaac Vázquez, defendido por de Wayne Russell, o fillo de Sonny Vázquez. Aí está Isaac Vázquez, a pasada tempada cedido a un club cultural y deportiva leonesa. Aí está cara adentro Gabe Kalsher, a piques de perder, balón para Romaro Gil, recupera Danko Brankovic, balón para Keandre Cook. Aí está Ox de Heidelberg, la Bundesliga, balón para Dario Dresňák, que falla, rebote ofensivo de Francis Alonso, que anota contra Tabua, anota o malagueño, un tirador, un xogador que xa estivo en Unicaja con Luis Casimiro. Gabe Kalsher botando coa man esquerda, protexe coa espalda, xira, lanza en suspensión de media distancia, falla, e hai falta de Danko Brankovic, xa a terceira. Terceira, xa. Pois cobraronlle unha delas a Dario Dresňák, polo tanto é a segunda. Ten razón. Pois tivo aí sorte porque foi aí un pouco unha falta, digamos, non deixa de ser un problema. medio pensionista, foi entre un e outro. Vai sacar Club Ourense Baloncesto, Romaro Gil que estaba de costas, 1-0 de Wayne Russell, que anota contra Tabua en bandexa, 4-2. Sube o balón aí Isaac Vázquez, o ex do Bosco. Balón para Gabe Kalsher, a piques de caer vai, dobra cara Romaro Gil que anota. Outro día completando un auténtico partidazo contra Zamora, Romaro Gil, que mide 2,18 e 2,40 de envergadura, Miguel. Case nada. Caramba, es que por eso intimida, un xogador así intimida cando vas hacia ahora, encontrase con un xogador destes e tens que modificar o tiro, moitas veces. Segunda falta de Dario Dresňák, por lo tanto, os dous croatas do Breogán, Dario Dresňák e Danko Brankovic con dúas faltas. Falache do fillo de Sonny Vázquez, unha lenda do baloncesto ourensán. Outro día fixou un partidazo contra Zamora, con un descaro, unha dirección sensacionais, un xogador moi vertical e moi descarado.
Por eso te digo que estamos vendo ahora xa aos fillos dos que foron lendas daqueles equipos, non? Recordo do Ourense sempre, con Geiras, a Carlos Rodríguez, a Toño García, bueno, Sony Vázquez, por supuesto. Recupera de Wayne Russell, balón para Becker y Diva, que anota contra Taua, anota Odina Marqués, que acaban de entrar a pista xunto a Alexander Aranitovic. Becker y Diva, que un 4-3, Alexander Aranitovic que un 3-2. Aí agora a resposta de Sergio Huguet, unha tripla. 6-7 no marcador, un arriba Club Ourense Baloncesto. Anota Ox de Obradoiro Sergio Huguet. Ahí está de Wayne Russell. Balón para Becker y Diva. Alexander Aranitovic en horizontal. Cara Danko Brankovic protege. Balón para Becker y Diva. Vai cara adentro Alexander Aranitovic. Hay intimidación un primeiro momento de Romaro Gil, pero logo anota Danko Brankovic. 2+1, haberá tiro libre adicional para Danko Brankovic. 8-7 no marcador. Esa é a importancia do que falábamos, de que Brankovic ten que ser a parella para poder enfrentarse ao Gil, porque non é doado defender un xogador dese envergadura. Entonces, dos pivos tan grandes ahora van a cambiar despois da falta. Pero as dúas faltas de Brankovic é unha amenaza sin duda para o Breogán. Entra agora un 4-5, outra fichaxe. Neste caso, Club Ourense Baloncesto, Martín Iglesias Fernández, o xogador nado en Vigo por Riñés, que xa se coloca para un posible rebote. Danko Brankovic que falla, rebote precisamente. De Martín Iglesias Fernández, fallou os 3 tiros libres Danko Brankovic. Aí está Isaac Vázquez, recupera Becker y Diva ante Sergio Huguet. Balón para Alexander Aranitovic, Alcumado Sani. Ahí está de Wayne Russell. Balón para Danko Brankovic, que recibe la pintura, anota contra Taua, de 7 no marcador. Encantan a mí ese tipo de xogadas contra Taua, que son un pouco vintage, un pouco vetustas. É certo, pero é o que tiña que facer, o fixo moi ben. Vemos a diferencia de que lle defenda un xogador máis pequeno que o que era o Gil, non? Pero que alegría ver tamén a un xogador de Porriño aquí na primeira fe, na semifinal da Copa Galicia. E que va tripla agora de Isaac Vázquez, fantástico pase de Gabe Kalsher, que recupera o balón. Atopou tempo e espazo Isaac Vázquez para anotar esa tripla. Asistencia de Gabe Kalsher, dead no marcador. 4 minutos e 15 segundos transcorridos desta primeira semifinal 39 edición da Copa Galicia. Hai troco no Breogán. Sentan a Brankovic, é normal. Danko Brankovic, entra Dragan Apic, un dos 6 xogadores do Río Breogán que continúan da pasada tempada. Eso che va a decir, xa coñecidos da afección breoganista. Un deles é Artus Kuruks, que xa digo, mañá ás 5:30 a súa selección Letonia xogará contra Lituania en oitavos de final do Eurobasket. De Wayne Russell co balón. Balón para Dragan Apic. Recupera Club Ourense Baloncesto, recupera Sergio Huguet, balón para Gabe Kalsher, campo ofensivo, botando por detrás das costas, defendido por Riccardo Visconti, que entrou en pista o italiano. Ahí está Gabe Kalsher, balón para Sean McDonnell, nuevamente Gabe Kalsher. Ofrécese Isaac Vázquez, que aparece en la zona de 3 puntos, finta y anota desde media distancia, que é un tiro que cada vez se usa menos e a mí me encanta, Miguel. Sí, é certo, pero a finta tamén foi moi boa, Desde a liña de 3 e fabricouse o tiro de maravilla. De Wayne Russell pide o bloqueo a Dragan Apic, atopa a Riccardo Visconti, que no catch and shoot, lanza, rebote, Sean McDonnell, balón de Gabe Kalsher. Sí. Non dubidou. Además, Tense está buscando lógicamente un equipo, a posibilidad de seguir no Breogán o buscar un equipo. Ahí de Wayne Russell, pase sen mirar, pero perde o balón, recupera Sergio Huguet. Boa defensa, bo balance defensivo, Riccardo Visconti, vai Sergio Huguet, cara dentro, anota contra Taua, anota Sergio Huguet. 10-12 no marcador, 10-14 no marcador, 4 arriba, máxima vantaxe do Club Ourense Baloncesto e do partido. Vai entrar Kenton Smith, vai entrar Carlos Jürgens. Kenton Smith un 4, Carlos Jürgens un base, retírase Sean McDonnell, o ex de Menorca, o ex de Básquet Coruña. A verdade é que dende esta perspectiva, como ves, aprecias moito mellor todo a calidade física, xa non técnica. O nivel de contactos tamén. Claro, dos xogadores, a forza con que xogan. Anota o tiro libre adicional Sergio Huguet. Sergio Huguet, xogador que debutou co Obradoiro en ACB, tamén en BCL, na fase clasificatoria 2023, campeón de Europa Sub-20 no seu momento en 2022. Falta un punto no tabuleiro, non? Sí, ten que ser 10-15. Ese tiro libre adicional de Sergio Huguet. Xa están dicindo no banquillo Club Ourense Baloncesto. Subindo balón Dominic Mabra, que entrou en pista,
O ex do Caca Split, internacional croata, Ricardo Visconti ofrece, se vai cara dentro, protexe coas costas, 2 para 1 defensivo Club Ourense Baloncesto, a pique de recuperar Romaro Gil, que bo pase de Endochan, de Ricardo Visconti, cara Becker Idiva, canota contra Tabua, Becker Idiva, 12-15 no marcador, 4 puntos xa para Diva. Aí está Carlos Jürgens, o estonio, dobra, cara Martín Iglesias, recupera Breogán, boas mans aí defensivas, Dominic Mabra, que abre, cara Ricardo Visconti, pase extra, cara Becker Idiva. Novamente Dominic Mabra, ralentiza, temporiza, metade de posesión resta, balón para Becker Idiva, que lanza con dificultad de boa defensa Club Ourense Baloncesto, rebote de Club Ourense Baloncesto, de Carlos Jürgens, aí o balón de Martín Fernández Carballo, que xogada, que fundamentos técnicos errou Martín Fernández Carballo de Vilagarcía de Arousa, que outro día tamén xogou un partidazo contra Zamora. Mabra, lanza, falla, moito ritmo, Miguel? La verdad que sí. No me canso de mencionar, ahora mencionache a Vilagarcía de Arousa, outra canteira de baloncesto. Ali tamén, Alberto Blanco e tanta xente, clubes históricos do Liceo de Vilagarcía. Pues, que salgan xogadores galegos, a verdad que é unha alegría para todos nós, vale dicir. E hoxe falta el Club Ourense Baloncesto, Rafa Lisboa, o base portugués, que está tamén coa súa selección, mañá xogará ás 2:15, case nada, contra o campeón do mundo, contra Alemanha. Bueno, a verdad que é un verano. O Leima conta nas filas tamén, o Leima de Coruña, con 2 xogadores que foron campeones da Copa América, un deles con Brasil, e do Afrobásquet con África, outros, sí. Caio Pacheco, base brasileiro, campeón da América Cup pasado domingo, Bras Makashi, exacto, campeón do Afrobásquet con Angola. Todo o que quere dicir que a calidade dos equipos galegos, que estamos con xogadores internacionais. Club Ourense Baloncesto, mantéñense 3 xogadores da pasada tempada, Rafa Lisboa, que hoxe non está por estar no Eurobásquet, Martín Fernández Carballo e Romaro Gil. Aí está Martín Fernández Carballo, defendido por Ricardo Visconti, lanza, anota, canastra fantástica, outro día no amigable contra Zamora, contra o equipo da mesma categoría de primeira fe, meteu 4 ou 5 bombas ao estilo Juan Carlos Navarro. Boa defensa la de Carlos Jürgens, do base estonio, unha das fichaxes do Club Ourense Baloncesto. Aí está Dominic Mabra, e aí falta, pedían pasos, pero consideraron os árbitros que falta. Sí, pareceu clara, non? Neste caso, unha penetración, e frenaron con unha falta. Vai sacar de fondo Dominic Mabra. De momento, neste primeiro cuarto, o Ourense vai por enriba casi todo o rato, non? 4 puntos arriba neste momento, a falta de 2 minutos e medio, prácticamente. Hai que dicir que esta tempada, ademais, a primeira fe comeza unha semana antes que a CB, polo tanto, tiveron que adiantar a pretempada os 3 equipos galegos da primeira fe. Aí está Becker Idiva, falla de 3, rebote, Aleksandar Anitovic, nunha das súas virtudes, o rebote ofensivo e defensivo, Aleksandar Anitovic, recibe Dragan Apic, na pintura, recibe Xirouse, e anotou contra Tabua, 15-17, enfado de Moncho López, cun dos seus xogadores, un cando menos. Sí, quizá por la axuda, non? Que chegou tarde, pero boa canasta, bo pase do Breogán. Aí está Martín Fernández Carballo. Balón para Martín Iglesias Fernández. E hai falta en defensa do Breogán. Ola vai Moncho, que o temos aquí a apenas 2 metros, de facer faltas tácticas. Claro, e aí, home, o que non tens que tentar que non metan a canasta, non? Cando fose unha falta, aí, como decía, de falta táctica. Probablemente non teñen todavía... Oh, sí, eu penso que xa están en bonus, non? Sí. Está ali na luz vermella no tabuleiro. Vai lanzar Martín Iglesias Fernández, nova fichaxe. O Porriñés, non? Sí, despois de 2 tempadas en Huesca. Lanza o primeiro, anota. O xogador tamén formado na canteira do Barça. Entrou no Breogán, Eric Quintela, o base lucense, 6ª tempada desta segunda etapa no Breogán. Xa xogara no Breogán na 12-13. Aí está Aleksandar Anitovic. Para Dominic Mabra, o Breogán xogando con 2 bases en pista. Cada vez máis, Miguel, no baloncesto actual, 2 manexadores en pista. Sí. Que maravilla, os 2 nenos de que o pouco bo que vimos a selección española estes días, Sansuperi de la Rea. Que maravilla veles eses 2 bases que xogaron xuntos moitas veces tamén. Falta en ataque. Falta en ataque, como a celebra o banquillo de Ourense Martín Iglesias Fernández. Importante estar metidos en partido, segundo partido de ambos os 2 equipos, os 2 primeiros con vitoria. O Breogán o pasado domingo contra o Porto, o sábado Club Ourense Baloncesto contra Zamora. Aí está Carlos Jürgens, o base estonio.
lanza en suspensión desde prácticamente o tiro libre curto, rebote Eric Quintela, balón para Dominic Mabra. Hai unha transición rápida cara a Bequeridiva, non anotou e hai falta de Bequeridiva, que é un xogador moi atlético. De verdade, se llegas a ir o que tentaban é o mate do partido, non sei se da competición, era un aliup tremendo, pero é verdade que é un xogador moi atlético penso que o Breogán, a verdade que ten un equipo bastante compensado, non? É bastante, sempre se van saindo xogadores, pasamos por ali, pois o exemplo máis claro é o de Musa, non? Que pasan por xogadores que depois rematan en equipos importantes. Trampolín, un equipo trampolín. Pois pode ser, e aí hai que destacar tamén, como non, a Tito Díaz, non? Que está Sí. facendo outra lenda do baloncesto galego. Séptima tempada consecutiva de Tito Díaz como director deportivo. Estivo 5 compatibilizando coa dirección xeral que agora ocupa Salva Arco, el xogador do Breogán, el xogador de Club Ourense Baloncesto en 2 etapas. Aí está Kenton Smith para Martín Fernández, balón para Kenton Smith de 3, falla, rebote Dragan Apic, rebote do pivote de Belgrado, serbio, segunda tempada en Breogán. Ahí está Dominic Mabra, que lanza en extensión, falla, rebote Bequeridiva, o dinamarqués, balón para Aleksandar Aranitovic, ahí está o serbio, balón para Bequeridiva, invierte, cara Dominic Mabra que lanza de 3, falla, rebote de Eric Quintela, o seu segundo, xa no partido, xogador que ten moitísimo olfato para aparecer en zonas onde quizáis non se lle espera tanto. É certo, os dous irmáns Quintela, é verdade que un ahora no en Lugo e outro en Santiago e tamén outro orgullo para todos, é verdade que perdona que insista tanto, pero os xogadores galegos na CB ou nas competicións importantes é un orgullo para todos nós. Estes chicos, a verdade é que foi un luxo, unha parella de hermanos así que saíran de Lugo para as posiciones exteriores, pois un Lugo para o Breogán tamén, un luxo, perdón. Vai Eric Quintela co primeiro, anota un xogador super fiable dende o 4.60, Eric Quintela, ex-xogador do Maia, do Cambados, do Clavijo, de Palma, esta segunda etapa no Breogán. Vai co segundo Eric Quintela, anota 19 no marcador, 54 segundos e unha décima para rematar este primeiro cuarto. Subindo o balón, Club Ourense Baloncesto, subindo Martín Fernández ante Eric Quintela, lanza en extensión e anota. As canastas que che dicía que anotou outro día, pois deste estilo. 19-21. Das bombas, non? Esas. Sí. Sí, que solta. Medio extensión, medio bomba. É un recurso máis, Exacto. Aí Mabra dobra cara a Dragan Apic que lanza e anota o ex de Burgos. Anota Dragan Apic, 21-21. Igualado xa o partido agora, 21. Aí está subindo Carlos Jürgens, o base estonio. O seu día foi internacional sub-16 coa súa selección. Base forte. Defendido aí por Dominic Mabra. Ofrece no pick and pop Diogo Seixas, o aleiro portugués, falla. Balón, transición rápida cara a Bequeridiva que temporiza 7 segundos, 6 segundos, mirou o reloxo. Aí vai Dominic Mabra, finta, invirte, dobra cara a Eric Quintela e hai palmeo de Bequeridiva sobre a bucina. Remato primeiro cuarto, 23-21, 2 arriba o Breogán, 7 puntos xa de Bequeridiva, dándolle continuidade ao seu bo nivel coa selección da dinamarquesa absoluta neste mes pasado de agosto, xogando 4 partidos do preclasificatorio para o Mundial 2017. 23-21, Miguel, sensación do primeiro cuarto. Bueno, como refleite o marcador, eu penso que moi igualado este primeiro cuarto, vendo dos equipos que están todavía en preparación, están a traballar, a uns colles con menos espacio de pretemporada, como que ti apuntabas, que comenzan máis tarde a Liga CB que a primeira FEB, pero bueno, eu penso que este son partidos sobre todo para probaturas, pero sí que é verdad que de momento o partido é bastante igualado. A destacar esta última canasta de Pillo, ¿no? de pequeno, de Quintela, que meteu na debaixo do anel, pero bueno, con unha habilidade que ten un xogador como él. A mí de verdade que me impresiona o nivel de Eric Quintela, cando xogaba moito, cando xogaba menos, e agora cando digamos que ten unha rotación ou un rol diferente, a capacidade que ten para entrar dende o banquillo estando frío e sempre aportar. E ti como xogador tamén o sabes, Miguel. Sí, estes microondas, non? Que saen e enseguida producen xa. E bueno, Quintela é un home da casa, que che vou a decir, de Breogán. A mí o que máis me está encantando e que me fai pensar tanto é ver un clásico do baloncesto galego, non? O sea, este partido podíamos ver aí por 40 anos, tranquilamente, un Breogán Ourense, o Breogán que é un pouco casi o decano
do baloncesto galego, do conxunto Obradoiro, pero Breogán é un club con unha trayectoria fundado no ano 66, xa fixo, vai camino dos 60 anos. O Ourense é do 78, pero bueno, foron derbis clásicos que vivimos todos, ás veces desde dentro, senón desde as bancadas, pero que gusta ver a estes equipos no sector do baloncesto español. Te digo unha cousa, Miguel, non é por localismo ni por chauvinismo. Eu creo que nesta última selección do Eurobasket puido estar perfectamente, eu creo que dous galegos, bueno, Alberto Valdía estar seguro que non fora pola lesión, seguro, claro. Pero un xogador de Sada como é Tyson Pérez e un xogador de Cerceda como é o caso de Jonathan Barreiro podrían estar perfectísimamente. Bueno, me estás a falar de dous xogadores tamén nos que teño debilidade, Imaginei. Principalmente Jonathan Barreiro, porque o vin crecer desde moi pequeno, coñezo o seu pai, a súa familia, é un rapaz extraordinario. E Tyson Pérez, pois tamén vaya tempadas está para facer comunicaje. Xa non só en España, a nivel de Euroliga tamén é todo. En este Eurobasket con España, que desgraciadamente foi eliminada da fase de grupos, hai dous xogadores con pasado galego, Yancuba Sima, ex xogador do Club Ourense Baloncesto e previamente do Breogán, aínda que non tivo ficha, xogou unha Copa Galicia en 2018 en Marín e foi campeón co Breogán, e Santi Justa, que xogou 2 tempadas co Obradoiro en ACB, gañando 2 Copas Galicia. Pues mira, xusto Santi Justa é desa xeración de Jonathan Barreiro, salieron daquel Junior de Madrid con Luka Doncic, que foron campeóns. E curiosamente, hai un xogador no Breogán que é Aleksandar Aranitovic, que nesa Euroliga Junior, que gaña o Madrid en 2015, o MVP foi Aleksandar Aranitovic con Cibona de Zagreb xogando a final. Millán, eres a Wikipedia, A Wikipedia, que me chama Terio Carrera, que me manda unha aperta dende aquí. Outro grande, un gran amigo, Terio Carrera. Outra lenda, de verdad. Teño memoria porque teño unha cabeza moi grande, sabes, Miguel, non é para outra cosa. Bueno, aí vamos empatados entón. Dominic Babra, o balón para Dragan Apis, que falla nese gancho tamén, un gancho que unha xogada, un recurso técnico que cada vez se emprega menos, Miguel, teño a sensación. É verdade, é verdade. Síntome vello xa un pouco, Bueno, non, hombre, porque estamos recordando, pero xa che digo, hoxe impóñese bastante o físico, non exento de tener que... Valeu a canastra. Que canastra agora de Martín Fernández Carballo, 23-23 no marcador. O galego escolta, segunda tempada en Club Ourense Baloncesto, e seguramente esta tempada con maior rol. 23-23 no marcador, 50 segundos consumidos deste segundo cuarto. Primeira semifinal, 39, Copa Galicia. Martín, que xa verás, nos tiros libres é curioso porque, digamos, en xogo dinámico lanza coa dereita e nos tiros libres coa zurda. Sí, non me dará conta, é curioso eso, non? Sí. Ambidiestro. Por exemplo, Janan Musa manéxase tamén coa esquerda por unha lesión que tivera na man dereita. Sí. Aí anota agora, despois desa xogada, Dominic Babra anota a Dragan Apis en palmeo, 25-24. Ese é o traballo de moi rapaces, cos nenos ben noviños. A traballo Europa caracterizouse sempre por eso, non? Aquí, de traballo técnico, que podía ser canasta de 2. Fallou aí Diogo Seixas, o portugués, o aleiro e a la pivote portugués, unha das fichaxes de Club Ourense Baloncesto, 2-0-3. Lóxicamente, Moncho López, que coñece moi ben o mercado portugués, por ser durante moitos anos adestrador do Porto, e seleccionador tamén, Miguel. Sí, xa falábamos dele antes. Bueno, un adestrador dos mellores que temos aquí, non? Penso que tamén ahora mismo con Moncho Fernández, bueno, e outros históricos, non? Que hubo sempre no baloncesto galego. Curiosamente, un dos adestradores que foi o último que tiven aquí na Coruña foi Pirulo Fernández, que entrenou os dos equipos, tanto Breogán como Ourense. O bo de Pirulo. Sí, Moncho López, adestrador que foi do Breogán 2004-2006. Ademais, na primeira tempada que estivo en Lugo foi na mítica tempada de Charlie Bell en Lugo. Vaya xogador aquel, recordo perfectamente. Extraordinario xogador. Xa che digo, Lugo, falar de Lugo en Galicia e falar da cuna do baloncesto prácticamente. Subindo o balón Francis Alonso, que volveu á pista. Aí está o ex do Movistar Estudiantes estas dúas últimas tempadas en primeira FEB. Eric Quintela, que dirixe verbal e xestualmente ao Breogán. Aí está Francis Alonso, balón para Eric Quintela e hai campo atrás pola defensa de Isaac Vázquez de Capcher, tenta sacar rápido, Sean McDonnell. A min gustame esta situación de tentar sacar rápido para dinamizar o xogo. Eu penso que sí, que lle dá máis espectacularidade ao xogo e tens que estar máis espabilado, que se di, para defender e todo. Entonces eu penso que todo o que sexa favorecer o xogo, pois vai en beneficio do espectador e do espectáculo. A primeira tempada que vai haber ese saque rápido en primeira FEB, a cuarta en ACB.
Fallou agora Sean McDonnell. Balón para Jordan Sacco, que entrou en pista, Jordan Sacco, que non xogou outro día en Viveiro. Boas mans de Vázquez. Aí está Gabe Kalsher, defendido por Keandre Cook, que máis alto que él. Aí está Isaac Vázquez, consumida a mitad da posesión, ofrece o bloqueo Romaro Gil. Aí está Quentin Smith facendo a finta, remontando línea de fondo, dobra cara Romaro Gil, que érguese, non anota. Vai ao rebote ofensivo Sean McDonnell, balón para Keandre Cook. Botando debaixo das pernas Keandre Cook. Aí está para Jordan Sacco e falta de Quentin Smith, que a recoñece. Jordan Sacco é a primeira aparición, non? No encontro. Sí, ademais. Acaba de sair aí pouco. Outro xogador, outra garantía, non? Sí. Xogador ACB claramente. Contra Básquet Coruña a tempada pasada, na primeira volta, xogou o seu mellor partido na CB. Digamos a nivel de créditos de valoración. A nivel científico, a nivel objetivo. Xa. O frío número, non? Que as veces exacto, non sí, reflite. a verdad que quero, sinceramente, tripla agora de Francis Alonso, 28-25, 3 arriba Brogan. Eu creo ás veces, Miguel, que hai un exceso de números e de estatísticas ás veces. Pues probablemente, porque claro, todo ten tradición nas estadísticas, o papel todo admite. Claro. Pero non ás veces refliten o desempeño dun xogador no campo, Hai intangibles que son axudas, que son comportamentos e xestos que axudan moito máis que a mellor que coller un rebote nun momento determinado. Por exemplo, Jordan Sacco cambia moitos tiros, iso non aparece nas estatísticas. Fallou Isaac Vázquez, pero chegou Sean McDonnell e anotou el rebote ofensivo o ex do Básquet Coruña, un dos heróis do ascenso en 2024. Subindo balón Jordan Sacco, bueno, recibindo o balón, mellor dito. Subindo balón Wayne Russell. Aí está o base estadounidense, ofrece o bloqueo Dario Drezniak. No pick and pop recibe Drezniak, balón para Jordan Sacco, que xírase, falla, rebote de Romaro Gil. Balón para Sean McDonnell. Dicho outra vez a intimidación que é enorme este xogador. Sí. A terceira tempada en Orense, decías antes. Sí, 2,40 de envergadura, casi nada. A piques de recuperar Brogan, pero será balón para Club Ourense Baloncesto. Trocos, entra Martín Iglesias, Sergio Huguet, un 4-5 e un 2-3. Marchan Romaro Gil e Quentin Smith, un 5 e un 4. Entrou en Brogan Danko Brankovic, que ese sí que é evidente que un 5, mide 2,17. Ainda que ten mande de 3 puntos. Sentaron por problemas que as faltas. Sí. As dúas faltas que fixo no primeiro cuarto. E fallou 3 tiros libres, pero non é habitual, porque realmente, ten un rango de tiro moi... Falta en ataque outra vez. Este tema dos bloqueos é moi delicado sempre. O que falabas ti antes, que cando salen ao pick and roll e salen a axuda, os pibos moitas veces fan esas faltas. Eu ás veces penso se salen demasiado arriba, é unha pérdida de enerxía, é unha falta que poderíanse aforrar. Subindo balón de Wayne Russell, ofrécese Keandre Cook. Movéndose sen balón Keandre Cook, balón para de Wayne Russell, recibe agora Cook. Balón para Danko Brankovic, que colleu a posición sobre Martín Iglesias, anotou Carabaixo, mate 30-27, 6 puntos xa para Brankovic. Isaac Vázquez imprimindo ritmo, esgota bote, abre cara Sergio Huguet, que lanza de 3, curto, rebote para Brogan, pero hai falta de Club Ourense Baloncesto. Así a decidiu Carlos Cortés, un dos 3 árbitros, que como dicía Miguel Juane, árbitro ACB, árbitro Euroliga, 5 minutos 49 segundos para chegar ao descanso, 30-27 gaño Brogan. Pero de momento mantense a igualdade, non? Sí. Que é bonito, penso. Xa o ano pasado foi unha semifinal moi igualada entre ambos os dous equipos. Repítese, é certo, non? Sí. Eu estive no sorteo que sacamos as papeletas, Mario Iglesias, outra lenda do baloncesto galego de hai moitos anos tamén, do Obradoiro, do Bosco, da Coruña, e sacamos as papeletas e os emparexamentos coincidiron cos do ano pasado. Gabe Kalsher de 3, falla, rebote para Danko Brankovic. Balón para Dario Drezniak. Aí Francis Alonso. Defendido por Sergio Huguet, agora con Sean McDonnell. De Wayne Russell. Bloqueo de Danko Brankovic. De Wayne Russell. Para Keandre Cook, finta, vai cara adentro. Defendido por Gabe Kalsher. Rebote Sean McDonnell. Xogou a tempada pasada en Menorca. Botando balón. Falta que pase cara Martín Iglesias. E falta de Dario Drezniak. É a terceira, cando menos. Quizá Martín tiña que levantarlo. Sí, terceira falta de Dario Drezniak.
Pois é un xogador importante, Dresner, para o Breogán, Sí. Bo xogador, non anotou ainda hoxe, pero bo xogador. Mantense en pista Dario Dresner, que é o que marcha Danko Brankovic. Vai xogar agora coa parella interior Breogán, Dario Dresner e Dragan Apic. E vai entrar Carlos Jürgens, o base estonio. E marcha Gabe Kalsher, que é un 2-3 que tamén pode xogar na posición de base. Xogou outro día contra Zamora tamén, nunha rotación nesa posición. Os xogadores cada vez son máis polivalentes, Miguel? Es que tes que serlo, xa é difícil, hai xogadores, o falabas ti antes, Teixon Pérez pode defender a un 1 hasta un 4. E os xogadores así pues, son moi apreciados nun roster dunha plantilla, de cualquier equipo. Sean McDonnell xoga 2, o 3 e o 4. Lembrome estas dúas últimas tempadas no Contraataque, no programa de Radio Galega, tiven unha sección de baloncesto. Entrevistamos a Becca Burjanase, hai dúas tempadas, que era seu compañeiro, e pregunteille eu por Sean McDonnell, e díxome: alégrame moitísimo que me fagas esta pregunta porque poucos xogadores poden xogar de 2, de 3 e de 4. Mira, acabamos de falar de Bresnia, que meteu xa unha tripla. Tripla de Dario Dresner, máis 6, máxima vantaxe do Breogán. Aí está Isaac Vázquez, bloqueo de Martín Iglesias, que recibe no short roll, na continuación curta, anotou en extensión 33-29. máis que en extensión, nun tiro flotante, nun floater shot. Sí, é certo. Repártense os anotadores, nos dos equipos, non hai un que destaque, sobre todo parece que Fernández no Ourense leva 7 puntos, non? Igual que Becker Idiva no Breogán, pero bueno, Becker Idiva que non anotou no segundo cuarto. Eses 7 puntos foron os dous últimos na xogada derradeira sobre a bucina do primeiro cuarto. A 4 minutos 5 segundos para chegar ao descanso, 33-29, máis 4 Breogán, menos 4 Club Ourense Baloncesto. Aí está de Wayne Russell, bloqueo de Jordan Sacco. Balón para Francis Alonso, Kiandre Cook que lanza de 3, tripla de Kiandre Cook, 36-29 máis 7, máxima vantaxe do Breogán. Outro día estivo moi atinado en Viveiro Kiandre Cook dende o 6.75 de perímetro. Aí está Carlos Jürgens, Sean McDonnell. Carlos Jürgens vai cara adentro e pensei que anotara. Rebote de Dragan Apic. Tiene unha sensación totalmente de que... Ás veces tens que soltar o balón máis rápido do que corresponde porque ves que o tapón pode caer e entonces soltou un pouco de maneira precipitada, pero a xogada estaba ben. O que se falaba antes, dos tiros que se cambian por parte dos defensores, intimidadores, como o caso de Jordan Sacco. E claro, iso non aparece nas estatísticas. Correcto, pois ese é un bo exemplo do que estábamos a falar, non? Parece, non sei se decir a segunda unidade dos dous equipos, porque están con probaturas hoxe, non? É un partido de pretemporada, aunque sexa competición oficial, pero parece que a segunda unidade do Breogán pode manter ese ritmo físico, non? máis importante quizá que o equipo do Ourensán. Pero bueno, o partido sigue aí, están a 7 puntos e sigue aí. Fallou o primeiro tiro libre, Francis Alonso devolve a pista, o baleiro luso, Diogo Seixas. Estou vendo o 32005, un código postal de Ourense, o que leva na camiseta de Ourense. Que será iso? Pois non me fixei. 32005, de outra publicidade. Non sei o que será. Pois revisaremoslo no descanso. Aí sacando Sean McDonnell, que sube o balón, o que che digo, xoga 2, o 3, o 4, Sean McDonnell. Es que é un xogador moi completo este. Recupera Francis Alonso, transición do Breogán, pase cara Dragan Apic, non chegou Becker Idiva. Fixo aí un pase sen mirar, un no-looking pass Francis Alonso. Ante o erro pedirá Moncho López un tempo morto que anulou. Que tripla de Isaac Vázquez, que xa leva 8 puntos, máximo anotador do partido. No seu segundo partido en Club Ourense Baloncesto. E ahora de Wayne Russell, que vai cara adentro, asume o contacto e falta en defensa de Club Ourense Baloncesto. 37-32, Isaac Vázquez, apunten o seu nome. Boa fichaxes, pero xa che digo, eu sempre falo cando vexo o fillo de algún xogador xa de histórico, sempre digo unha frase que fillo de lobo, lobito. É que parece que sale o pai, non? Sí. Pois neste caso parece que é así. Ex-xogador do Bosco, ten contrato con Club Ourense Baloncesto ata 2028, a pasada tempada xa con contrato en vigor en Club Ourense Baloncesto foi cedido a Cultural e Deportiva Leonesa. Tempo morto en pista, 37-32, 5 arriba Breogán, 5 abaixo Ourense.
Eso é, bueno, pues nada, decirche eso, que estamos a ver un peso convertido bastante igualado por lo momento e que se manteña así, non? Pois sí, Os dous equipos, como que falábamos de que ten que facer probaturas, é lógico que o fagan. Eu penso que na Liga probablemente Sato estea no quinteto titular de Breogán, non sei como vestir. Jordan Sacco. Sí. Vai estar aí con Danko Brankovic, supoño que tamén pola fichaxe, o caché Euroliga. Si teño a sensación de que vai estar un pouquiño aí. No caso de Dragan Apic, sí que pode ser un xogador quizás máis de rotación. Nos últimos instantes, de feito, Luis Casimiro xa o probou a Jordan Sacco e a Dragan Apic xuntos, cando realmente son 2 5, pero Apic por altura xa está probando o 4, ainda que é certo que un xogador, dicíame Luis Casimiro en algunha entrevista na Voz de Galicia, por exemplo, que non ten un rango de tiro excesivo, porque agora os 4 estamos acostumados, Miguel, a que teñan tiro dende fora, ainda que realmente pode xogar con 2 5. É así, como se xoga con 2 bases, eso depende, xa non hai unha posición tan definida, non? Como que ti estás a falar, que son 5 puros, non os hai, xa é moi difícil encontrarlos. Home, un xogador de 2-17 parece razonable que sea así como o número 35 de Ourense, non? O Gil, que son Romaro Gil, sí. 5 puros, pero tamén hai que decir que poden xogar en distintas posicións. O exemplo que dices de McDonald, non? Me parece un xogador moi completo para Ourense. Que lembro que foi unha entrevista co meu compañero Pedro Pablo Alonso xa a final de tempada, prácticamente, dixome Beca, por fin estaba esperando toda esta tempada esta pregunta, porque era o seu compañero na posición de 4, pero claro, xogaba o 3 e o 2, e iso é moi difícil de atopar. Fallou de Wayne Russell o primeiro tiro libre, dicías, Miguel. No, que marchou con Granada a Granada, non? Sí. Desfíxose o Leima, Coruña inteiro, prácticamente. Sí, no, literalmente non hai ningún equipo ningún xogador, perdón, que continúe. Non sei se tiñan un cedido, non? Un rapaz novo. Estaba cedido nun equipo por aquí. O que volve, hai un xogador que volve, sí. Que é Abdou Tiam, o pivote que estará na súa segunda tempada, na segunda etapa en Básquet Coruña. Despois do seu paso por Tizona, Abdou Tiam, que veremos na semifinal ás 9 da noite contra Obradoiro de Wayne Russell. E aí falta de Romaro Gil, lo que dicíamos, non? Sae moi lonxe a defender e cometa falta. Eu penso que se poden aforrar. Que gañas facendo a falta aquí arriba? E cárganse de faltas pivos que teñan que pelexar do anel, non? Que un pouco a súa donde son realmente importantes. Esta axuda, hai que ter moito cuidado con eso. Pasaba llevar no pasado tamén, porque eu viña a ver aquí os partidos do Leima, a Diañé. Sí, a Tudiañé. Faltas aquí arriba que é unha pena. A Tudiañé que vais a topar con Breogán na primeira xornada de Liga, o Barris Nord de Lleida. Lleida Breogán. Aí de Wayne Russell, que anotou o primeiro. Anota o segundo, 39-32, máis 7, segunda vez que o Breogán está con esta vantaxe, máxima vantaxe do partido, máis 7. Subindo o balón Carlos Jürgens, o estonio, unha das fichaxes de Club Ourense Baloncesto, equipo adestrado polo naronés Moncho López. Aí está Kentuan Smith, Carlos Jürgens novamente, 10 segundiños de posesión. Aí Carlos Jürgens de 3, non anota, balón para Breogán. Quedouselle corto, Non puido sacar rápido porque ademais había troco. Aí temos a Alexander Anitovic, que che dicía, MVP da Euroliga 2015 contra o Real Madrid, de Luka Doncic, de Santi Justa e do galego Jonathan Barreiro. Os rivales que tiñan por ser MVP eran de calidad, o sea, que ten que ser un bo xogador. Sí, sí. Alexander Anitovic, segunda tempada. Eso que ten o Breogán, ¿no? Que pasan xogadores ás veces que ten xogadores de enorme calidad, que queda un ano ou dous, pero que a verdad... Francis Alonso punteou aí, Carlos Jürgens, coido que foi. Balón para Breogán, Francis Alonso de 3, anota, 42-32. Que non dubida, despois de un tiro, bueno, foi un tapón, tamén non que fora un mal tiro, foi un tapón, e volver a coller o balón e tirar. Iso demostra a seguridade e a personalidade dun xogador. Vaya, mancouse este hombre. Queixase do ombreiro esquerdo, Diogo Seixas. Fala con Moncho López. Esperemos que non sexa nada. Xogador moi forte, Pois sí, a verdade. E aquí ven Sean McDonald, que recoñezo, Miguel, falei durante a tempada pasada nalgúna ocasión con el, dábame unha envexa porque vivía en Mahón cunhas vistas que, bueno... É un privilexio, pero aquí non nos podemos queixar en Galicia. No, pero tiña unhas vistas tremendas. Anotou agora Martín Iglesias, 42-34, máis 8, Breogán, menos 8, Club Ourense Baloncesto. Balón para Jordan Sacco, pero entendo que a falta é previa. Oímos ver se hai 2+1. Non, anula. Falta previa, eu coido que está ben sinalado.
Así o decreta Carlos Cortés e volve a pista Martín Fernández Carballo, marcha Carlos Jürgens. Son 2 tiros porque tiñan o bonus xa tamén, Exacto, sí, neste cuarto. Estás a marchar un pouco, Breogán, non? 8 arriba e 2 tiros. Minuto 44. Aí está Jordan Sacco, que é un xogador que ten bo lanzamento dende aí. O mal do narrador. Fallou o primeiro Jordan Sacco. Segunda etapa en Brogan. Xogou na 21-22, e na 23-24. Volveu mediada tempada. Estame a decir Millán, un gran amigo e tamén amante de baloncesto como é Genaro Vázquez, polo WhatsApp me está a decir que o 32005 é o código postal do Paco Paz en Ourense. Imaginei, o pasa que claro, non o tiña evidentemente claro. Sei o meu e pouco máis. Francis Alonso anota contra táboa despois da asistencia de Dominic Mabra. Transición fantástica do Brogan. Os dous equipos, Miguel, que queren defender e correr. A piques de anotar unha canastra sensacional Martín Iglesias, rebote Brogan, transición rápida Ranitovic, cara Francis Alonso, para, remonta a liña de fondo, invirte cara Mabra. Balón para Becker y Diva, pide o balón novamente Dominic Mabra. 3 segundos. E hai 3 segundos na zona. É raro, de verdad, pero quedouse, é verdad, que quedouse esperando o balón moito tempo. Escoitamos perfectamente as indicacións de Moncho López a Martín Iglesias. Subindo o balón Isaac Vázquez. Incluso os que dá. E hai falta en... Outra vez. Ataque de Martín Fernández Carballo. Eses bloqueos as veces pois a falta cobra ya Isaac Vázquez. Que a protesta segunda do Ourense, Isaac Vázquez, 8 puntiños, 8 puntazos, mellor dito. Pois sí, é verdad, 54 segundos, unha décima. É novo tamén este xogador, non? Sí, moi xove. Eso ten un contrato multianual que din os estadounidenses, non? Ata 2028 en Club Ourense Baloncesto. Xa sabemos, hoxe 4 galegos na rotación, porque tamén está Martín Sotelo Míguez, o irmán de Inés Sotelo Míguez e de Lucía Sotelo Míguez. Ojo con esa niña, Sí, bueno. Estas que vin a nai, dixen, oye, esa niña pode ser un xogador importante no baloncesto español, Falas de Inés, de Lucía tamén, pero Inés leva xa 4 medallas con a selección española. Para min tamén é moi especial, Miguel, porque coinciden con ela en varios campus, traballando en comunicación. Dende pequena, e a verdad que me fixo moita ilusión todas estas medallas. Este ano, ouro sub-20 e bronce mundial sub-19, e só ten 18 anos, xa gañaron un bronce sub-18 hai 3 anos. Para mí foi clave na medalla de bronce, nese partido, saliu na segunda parte e tivo xogadas claves. E só ten 18 anos. Nesa selección campioa de Europa sub-20 tamén outra galega, a lucense, a focense, Marta Fernández. É certo. Anotou Jordan Sacco contra táboa, 46-34, máis 12, máxima ventexe para Brogan. Dúas galegas nesa selección sub-20, Marta Fernández. De feito, Marta Fernández é de Foz, alcumada Marta Foz, que tamén estivo neses campus conmigo e con Inés Sotelo. Para que non houvese dúbidas, Marta Foz. As coñeces ben ti. Sí. Balón para Martín Fernández Carballo. Lanza de 3, falla, rebote de Sean McDonald. ¡Qué canastra de Sean McDonald! No aire, palmeo de Sean McDonald. Dúas canastras sobre a bucina en cada un dos cuartos. Chega ao tempo de descanso nesta primeira semifinal da Copa Galicia. Mais 10 Brogan, vaya canastra de Sean McDonald. Canastra sobre a bucina para Club Ourense Baloncesto neste segundo cuarto. Sean McDonald sobre a bucina no primeiro cuarto. Becker y Diva. 46-36, sensacións do primeiro tempo, Miguel. Bueno, pois o que estábamos a falar antes, un primeiro cuarto bastante máis igualado, no segundo quizá con esa profundidade de banquiño que poda ter o Breogán, marchouse hasta os estes 10 puntos de final da primeira parte, e bueno, queda unha segunda parte tamén bastante aberta, pero xa che digo, é un día de probaturas e pode pasar que quera cousa, pero lógicamente se está impoñendo o que é o equipo favorito neste caso que é o Breogán. Uns minutillos de descanso tamén para nós e volvemos no segundo tempo coa retransmisión na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto con esta primeira semifinal da Copa Galicia. Río Brogan 46, Club Ourense Baloncesto 36 e despois ás 9 Monbus Obradoiro, Leima Vázquez Coruña ás 9. Volvemos co segundo tempo deste Brogan 46, Ourense 36. Ata de agora.
Continuamos coa retransmisión na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto desta primeira semifinal, 39ª edición da Copa Galicia. Río Brogan 46, Club Ourense Baloncesto 36. Saúdos novamente de que narra o partido Millán Gómez, cos comentarios de Miguel Juane. Hola Miguel, novamente, boa tarde. Hola Millán, boa tarde de novo. Que esperas para esta segunda metade? Bueno, pois a ver si Ourense pode se achegar un pouco a Breogán, que colleu esta ventaxa de 10 puntos, que non sei se serán definitivos, pero sí que é verdade que ves un equipo dese plus, ese puntiño máis de calidade, non? Pero de todas maneiras estáme a gustar moito tamén o que estou vendo de Ourense. Os dos equipos penso que están ofrecéndonos un bo partido. Vai sair Brogan con Dominic Mabra na posición de 1, na posición de 2 Francis Alonso, ao 3 Alexander Ranitovic, na posición de 4 Dario Deresniak, e na posición de 5 Danko Brankovic. En Club Ourense Baloncesto, Carlos Jürgens na posición de 1, Martín Fernández Carballo na de 2, Gabe Kalsher na posición de 3, na posición de 4 Kentuan Smith, na posición de 5 Romaro Gil, tripla de Dario Deresniak, que a súa principal virtude seguramente sexa o lanzamento de 3, máis 13 Brogan, máxima vantaxe no partido. Aí está Martín Fernández Carballo, xogador de Vilagarcía de Arousa, abre cara a Carlos Jürgens, aí está o base estonio, vai cara dentro, finta, pase extra cara a Kentuan Smith, que lanza de 3, triple do Internacional con Bahamas, Kentuan Smith, anota unha tripla Club Ourense Baloncesto. Agora unha transición rápida de Brogan, de Francis Alonso, falta en defensa de Club Ourense Baloncesto. 40 segundos consumidos deste terceiro cuarto. Sí. Falta en defensa de Club Ourense Baloncesto. No momento están empatados neste cuarto, non no partido. Acaba de empezar, pero bueno, a ver si eu penso que Ourense a ver si pode se chegar e vemos eso, que estábamos a falar, non? Máis igualdade no encontro. Falta de Martín Fernández Carballo a primeira, vai cos tiros libres, co primeiro dos 2. Francis Alonso, bote, flexiona, lanza, anota Francis Alonso, anota o malagueño, unha das 6 fichaxes do Brogan. Este malagueño é un puro tamén, non? Xoga tamén de 2, xogaba ao final do segundo cuarto, estaba xogando tamén con outro base de Brogan, non? Sí, porque é un xogador que pode xogar ao 2 ou 3, ten un tren superior moi forte, sí. Un xogador que evidentemente ten unha trayectoria importante xa en ACB en Bilbao, por exemplo, e ven de 2 tempadas en Estudiantes. Na primeira fe tamén xogou con Unicaja, foi adestrado por Luis Casimiro, co que se reencontra agora en Lugo. Carlos Jürgens lanza de 3, falla, era moi lonxano. Tamén intimidou aí Danko Brankovic. Balón para Río Brogan. Alexander Ranitovic, Francis Alonso, aí axudando a subir o balón Francis Alonso, co que comentaba Miguel Juane. Subindo o balón Dominic Mabra, que é un base, Mabra moi alto, iso tamén lle permite ter máis visión de xogo e gañar rebotes. Pois sí, mira, vaya pase. Vaya xogada agora no 2x2 con Danko Brankovic. Na continuación, Danko Brankovic mate, finalizando cara abaixo. Mate de Danko Brankovic, máis 14 do Brogan, máxima vantaxe, 53-39. Minuto e 16 segundos consumidos do terceiro cuarto. Tempo morto en pista, tempo morto de Moncho López, tempo morto de Club Ourense Baloncesto. Mira, unha anécdota que ven Carlos Cortés hasta o banquiño do Ourense Baloncesto para explicarlles que hubo unha perda de tempo que queren retomar ese asunto, e ven a explicarlle ao adestrador. Xa che decía que Carlos é un gran profesional, e permíteme neste tempo morto o que queiras, porque non podo deixar de facer unha mención aos históricos dos dous equipos, porque son moitos deles amigos e vellos coñecidos e vellos contrarios na pista, non rivales, sino xogadores do equipo contrario. Xa che digo que teño magníficos recordos de aquel Breogán, de Tito Díaz, Tito Real, Manuel Sánchez, bueno, outros xogadores, Salcedo, Garrido, Tomás Jiménez, en fin, faloche da bella guardia de Breogán, xa non che falo de Seral ou de Alfredo Pérez, que foi máximo anotador da primeira división 2 anos, non? E por parte de Ourense, pois o que che decía tamén, hai un momento de Crujeiras, de Carlos Rodríguez, de pois o padre de Vázquez, de Sony Vázquez, de Popocho Modrego, de tantos xogadores que pasaron por aquelas épocas douradas, eu penso que douradas do baloncesto galego, non? Pois ojalá, recordo Hugo Xoguín, que cada día 3 equipos na ACB, sí. O Clesa Ferrol, no que eu xogaba tamén, o Brogan. Era bebé daquela, pero sí. Sí, bueno, tiras moi noviño, pero a ver si podemos volver a vivir aquelas épocas do baloncesto galego. Oxalá.
Non poden ascender este ano os 3 galegos porque hai 2 prazas, pero Sí. oxalá que sexan 2 Sí, home, que próximamente un necesarias. terceiro que haxa 4 equipos Hai que galegos. desexar iso mellor, aparte que están a facelo ben, sinceramente. Desde Subindo a balón, vista de xestión tamén, sobre todo porque o Club Ourense Baloncesto hai 10 anos ascendeu deportivamente, non puido ascender administrativamente, que foi unha mágoa tremenda. Si me permites comentar que le veía esa reclamación e Seino, ganámola. seino, sí, Ganámola, e tiña plaza, pero depois hubo un cambio aí político que afectou ao desembarco de equipos, esperou un ano e xa cambiou no goberno municipal o que fora, e entendían que apoiar unha entidade mercantil pois non era adecuado. En fin, valoracións nas que non entro, claro. Penetración de Dominic Mabra, falta, entendo que de Kenton Smith. A esa penetración de Dominic Mabra, terceira falta de Kenton Smith. O ala pivote do Club Ourense Baloncesto que debuta hoxe, porque outro día non xogou en Pereiro de Aguiar, chegou esta mesma semana a Cidade das Burgas, a Ourense. Parece que está a marchar un pouco no marcador, non? Breogán. Sí, a ver se hai partido. Vai lanzar este primeiro dos 2 tiros libres Dominic Mabra. Que curioso, foi unha fichaxe de Belko Mersic cando era o primeiro estado do Brogan. Sí. E xusto esa semana foi cesado Belko. Quedouse. Entrou Luis Casimiro, e a verdade é que foi un xogador absolutamente capital para a permanencia moi folgada do Brogan a pasada tempada. Anotou Dominic Mabra o primeiro dos 2 tiros libres. Eu penso que foi un acerto máis tamén de Tito Díaz, non? O cambio de estador, Casimiro, un home veterano. Os resultados están aí. Sí, Evidente sí, que o está equipo claro, mellorou está moitísimo a claro. nivel de resultados, a nivel de xogo, a nivel de... Ollo, que Mersis tamén o fixo ben no tempo que estivo, a verdade. Pasa que non comezou ben o ano pasado e o cambio pareceu oportuno. Chegou Luis Casimiro na 10ª xornada, gañando en Gran Canaria, despois de 7 derrotas e 2 vitorias, nesas primeiras 9 xornadas con Belko Mersic. Aí está o balón para Martín Fernández Carballo, lanza que extensión e anota. Ves como ten esa especie de bombas, extensións sí. ou tiros Fame ben, flotantes. Sí, sí. É un tiro, un recurso Parte moi importante estético. deste xogador, sí. Aí está Dominic Mabra, buscando pase para Francis Alonso. Cara dereita onde lanza Aleksandar Anitovic en suspensión, rebote, Danko Brankovic, Francis Alonso, Dario Dresniak, corte cara dentro de Aleksandar Anitovic, que ben está movendo Brogan, tripla de Francis Alonso, falla, rebotazo de Kenton Smith, pero que bo movimento do Brogan. Move the ball, que se di en inglés. Kenton Smith xogando cara Carlos Jürgens, que lanza de 3, falla, rebote de Dario Dresniak. Es que non tes esa sensación de que é outro moito máis rápido ahora todo o baloncesto. Bueno, Sí, o ritmo. claro, ti non coñeceche aquel de pantalonciños cortos que xogábamos nós, pero É curioso porque eu hoxe sendo, máis sendo de físico. Lugo, comecei a ver baloncesto no ano 92, evidentemente eu era un cativo, tiña 7 anos recén cumpridos, Sí. xusto cando se funda o Pazo dos Deportes de Lugo. Por lo tanto, eu non vivín o baloncesto masculino Buah. no pabillón Aquel- municipal, si o feminino, si o aquel fútbol sala e o pabellón voleibol, era por histórico, suposto. aquel que tiña os vestuarios que baixabas unhas escaleras e todo. Xogouse unha Copa Galicia aí en 2019, Sí, fíjate. que lle gañou o Club Ourense Baloncesto a Brogan en O na máis- eliminatoria. O máis laureado, Breogán, non? Perdón? Títulos, o máis laureado. Sí, 15 Brogan, 10 Obradoiro, 7 COP. E o segundo COP. No, segundo Obradoiro con 10, Claro, además con claro, mérito Obradoiro. terrible porque gañou de xeito consecutivo de 2010 a 2017, Claro. gañou en 2019, en 2020 non se xogou, e gañou en 2023 en Lugo, e o ano pasado en Lugo tamén gañou o Brogan, neste caso na final a Básquet Coruña. E va a reñir Tonecho Lorenzo, outro el hombre pegamento. Antes de Tito Díaz, eu antes do Buah. partido, atopeino e dixenlle, sempre bromeo con él, e digolle, José Antonio, hoxe xogas? E dice, no, hoy juegan los chavales. Entón, pois... Outro clásico tamén. Sí, sí, sí. Estoy viendo allí enfrente de Manolo ayer. La verdad es que da gusto ver a gente de aquella etapa. Otra leyenda del baloncesto ferrolano. Balón para Carlos Jürgens, e hai falta do Brogan. Vamos ver se ya cobran a... Pedimos argentinos eso de cobrar a falta. A Dario Dresniak coa de Wayne Russell, neste caso foi a Russell, ao base do Brogan, unha das fichaxes. Brankovic mantense das dúas que lle pitaron no primeiro cuarto e sigue no campo. Partido oficial, aínda que o segundo partido nesta pretempada. Primeira semifinal, 39 edición Copa Galicia. Aí está Gabe Kalcher, o xogador de Minnesota. Balón para Kenton Smith, que lanza de 3. Falla, rebote de Aleksandar Anitovic. Subindo balón de Wayne Russell. Palaba aí con Francis Alonso, recibe Dresniak. Balón para Francis Alonso de Wayne Russell. Consumida a metade da posesión de Wayne Russell.
Bloqueo e rebloqueo de Danko Brankovic, recupera Club Ourense Baloncesto. Balón para Martín Fernández, que lanza un tiro flotante, falla, rebote de canastra de Romaro Gil, do xamaicano. Anota Romaro Gil, terceira tempada en Club Ourense Baloncesto. Romaro Gil, que ten experiencia na G-League, na Liga de Desenvolvemento da NBA, tanto co equipo vencellado os Toronto Raptors como a Utah Jazz. Falta en defensa de Club Ourense Baloncesto, máis 14 Brogan. Marcha Francis Alonso e volve a pista Ricardo Visconti, o italiano, xogador que non é propiedade do Brogan, que está a priori sobre o papel axudando son pretempada, mentres Artus Kurucs está no Eurobasket. Marcha Romaro Gil, despois de esa canastra, e volve un galego, un porriñés, como é o ex do Huesca as últimas 2 tempadas, en segunda FEB, Martín Iglesias Fernández. Dewayne Russell. Moitos minutos, Martín, non? Sí. Aí está Becker Idiba, que tamén volveu a pista, o dinamarqués, internacional danés, procedente da Bundesliga. Como ves esa situación, non dun xogador que, como é o caso de Ricardo Visconti, que non é propiedade do Brogan, está buscando unha opción de quedar no Brogan, que é difícil, porque ten o Brogan 12 fichas, ou buscar outro equipo. Como mentalmente esa situación, competindo en amigables, en partido oficial como é o de hoxe, como é... Eu penso que son xogadores que están acostumbrados xa hoxe o baloncesto é moito máis mercantilizado en xeral, o deporte en xeral, non? Entón un xogador sabe que está de paso de sentir os cores e cada vez é máis complicado, non? E cada vez vemos menos xogadores da terra, por iso que esos xogadores galegos é para mí unha alegría ver que o Ourense conta con 4 e o Breogán conta con 2, non? Nos días antes. Ahí está Kentuan Smith, que lanza de 3, curto, rebote precisamente Ricardo Visconti. Balón dividido, balón para Carlos Jurgens, que ten moito físico. Kentuan Smith. Un xogador así, o risco que tes é que quere xogar para él, non para o equipo, porque quere destacar por facer os seus números, non? Correcto, non está sendo caso. Becker Idiba, transición fantástica de mate de Becker Idiba, asistencia de Ricardo Visconti, xa leva 9 puntos Becker Idiba, o dinamarqués, procedente da Bundesliga. Carlos Jurgens subindo o balón, va a entrar Sean McDonnell, lo temos aquí a un metriño. Balón de Martín Fernández, recupera Alexander Anelitovic, transición, 1-0 de Becker Idiba, mate, 11 puntos para él, máis 18 Brogan, 61-43, máxima vantaxe. Que facilidade. Tamén se prepara Sergi Huguet para entrar. Balón para Martín Iglesias. Isaac Vázquez. Lanza de 3. Cando dubidas normalmente fallas, Miguel? Pois sí. Estuvo listo aí Isaac. Qué balance defensivo de Isaac Vázquez, interponiéndose en la línea de pase. Martín Iglesias, aí cara Martín Fernández. Porque estamos a falar deste chico, que ademais dos que finta, xirando cara a súa dereita, que canastra. Sí. Que canastra de Martín Fernández. Danko Brankovic, falta de Martín Iglesias, casi a todo, fixo a falta Martín Iglesias, pero bo balance defensivo. Sí, é que non pode frenarlo, se non é así, Canto mide este McDonnell? Estará nos 2 metros. Sí, en torno a 2,02. Sí. Pero bueno, como se lleve que é moi versátil. Como me decía algún adestrador galego, é moi famoso. Hai algúns xogadores tamén, non é o caso de Sean McDonnell, Te digo que parece que perden a altura no avión cando veñan aquí despois de fixalos, pero non é o caso, non estou falando dese caso ni moito menos. Falando de altura, díxeme dicirche unha anécdota que decía Pablo Laso, sabes, o que é adestrador hasta ano pasado do Baskonia de tantos anos do Real Madrid, que lle decía aos pibos: ti, ca miña estatura, non, eu ca túa estatura estaría na NBA, ti ca miña nunha oficina. Sí. Sí, bueno, el xogador, ¿no? De Wayne Russell mide 1,80. Pues fíjate, pues Pablo debe ser unos 70 y algo así. Facundo Campazo, un 78. Pero vaya xogadorazo, Sí. Entra Dragan Apis, marcha Danko Brankovic. Entra tamén Kiandre Cucualeiro, do Brogan. Sean McDonnell, Sergi Huguet, que entraron en Club Ourense Baloncesto. Subindo balón Carlos Jurgens, procedente da Liga Estonia, da súa liga natal. E hai falta de Becker Idiba sobre Sean McDonnell. Tamén os xogadores novos, neste caso rookies, novatos na liga como Becker Idiba, tamén teñen que ese proceso de adaptación aos seus equipos, compañeiros, ao arbitraxe. Claro, non é fácil, Hai que gañarse o respeto, é así. Hai que gañarse o respeto de todo o mundo, dos compañeiros, da afición.
E cando é un xogador novo, pois ten que aprender unha transición que non é doada, Moitos xogadores quedan polo camiño, e ese cambio de junior que xogas cos teus amigos a ser profesional, ás veces non é fácil. Falta de Keandre Cook, a segunda. Balón novamente para Club Ourense Baloncesto. Entra en bonus Brogan. Por lo tanto, cada falta defensiva de Brogan serán tiros libres de Club Ourense Baloncesto. Cando quedan 3 minutos 43 segundos para rematar este terceiro cuarto. Balón para Martín Iglesias Fernández, jugador formado en la cantera do Barça. Está Carlos Jürgens en suspensión. Balón para Dwayne Russell, transición, un paracedo de Ricardo Visconti, que anota con mate, o escolta leiro italiano, o ex do Granada. 10 partidos la temporada pasada, promediando 9 puntos por partido. Sí, é forte. Se asemella un tanto a Navarro, por eso así, de delgado e tal, non? Ahí está Carlos Jürgens para Martín Iglesias, que anota, gañou a posición, anotó contra Tabua. Máis 17 Brogan, rápido Brogan para Becker y Diva. Dobra cara Dragapis, recupera entre Isaac Vázquez en Martín Iglesias. Carlos Jürgens temporiza, botando, busca unha liña de pase, atopa no poste medio a Martín Iglesias. Posteando con Keandre Cook, ten superioridade física. Martín Iglesias se aproveita 0-4 de parcial de Club Ourense Baloncesto. Canasta de pivo tradicional, traballada, de verdad. Cada vez vemos menos xogo ao poste. Gustanos velo. Dwayne Russell no corte cara adentro, pase no extra cara Ricardo Visconti, que lance de 3, falla, rebote de Carlos Jürgens. Carlos Jürgens que ten físico para ser un base, e aí collo rebote. Recupera Becker y Diva. Moito ritmo. Keandre Cook. Aí vai Keandre Cook, o ex de Napoli, anota contra Tabua. Podría ser forrar. Keandre Cook. Pero Cook un xogador tamén contestado, ese xogador. Xogador nacido en Baltimore, unha cidade moi coñecida tamén pola música. Formado en Missouri State, el xogador de Brisbane Bullets, entre outros, en Australia. Pues fichase. Penso que é un gran xogador este. Principio para ese rol de 3 titular, que eu realmente non creo moito en titulares e suplentes. Os titulares para min, Miguel, non son os que comezan un partido, senón os que xogan os minutos decisivos ou definitivos. Moi boa reflexión, é certo. Que queres chegar, os adestradores queren chegar ao final cos mellores e que sin faltas. Entón hai que dosificar moitas veces, empezar con outra intensidade e o ritmo que se xoga hoxe, a verdade que non podes estar moitos minutos na cancha. Fallou a tripla Sergio Huguet, falta de Diogo Seixas a terceira, do aleiro portugués, o xogador do Inmortal de Albufeira, o xogador lisboeta. Fichaxe do Club Ourense Baloncesto e son tiros libres xa para Brogan. Está tamén en bonus Club Ourense Baloncesto. 3 botes, flexiona e lanza Keandre Cook, que anota. O aleiro de Baltimore, 28 anos, 1,95. O que che entiendes, o Brogan foi o primeiro gañador da Copa Galicia no ano 86. E no Obradoiro, aquel no Obradoiro, xogaba, entre outros, bueno, Aldrei, Avalde, Mario Iglesias, pero xogaba tamén José Ralete, que foi secretario xeral, que foi un dos principales promotores desta Copa Galicia, dos impulsores, non? Nado en Donosti, José Ramón de Telasa, pero teño que nombrar a tantos obradoristas, non? Tamén como Eduardo Charri, Augusto de la Concepción, como Jano Arquindei, moitísimos xogadores. Que canastra agora, no tiro de media distancia de Martín Iglesias, no mid-range shoot, que digan os estadounidenses. Tengo que nombrar a outro coruñés, que é José Manuel Calvelo. Aí Eric Quintela, que entrou a pista lucense, balón para Becker y Diva, novamente Eric Quintela. Becker y Diva cara adentro xogando, cara ao aro, Becker y Diva, que está amosando moi boas cualidades nos dous partidos que leva con Brogan. Mais 18 Brogan, 1 minuto 38 para rematar o terceiro cuarto. Becker y Diva. Daqueles duelos esta herdanza, non? De un baloncesto máis moderno, de un baloncesto máis rápido, pero que aqueles tempos moita xente nos recorda a mí, todavía hoxe, Eu xa cumprín 60 anos este ano, e moita xente se acorda daquela etapa. Eu botábate 40 como moito. Moitas veces, tómate o que queiras. Anotou os dous Becker y Diva, o xogador de Copenhague, 23 anos, 2-0-6, xogador procedente de Heidelberg, na Bundesliga alemá, un equipo no que xogou tamén Alex Barcelou, o escolta do Obradoiro, que xogará a segunda semifinal. Aí está Isaac Vázquez, balón para Sergio Huguet, aí está o mallorquín, Martín Iglesias,
Jugando ahora Club Ourense Baloncesto. Entró en pista Martín Sotelo, Míguez. Sí, mira, tenemos aquí al lado, que es enorme este tío, Temos aquí moi pretiño Romaro Gile, que xa se prepara con 2,40 de envergadura. Non o fagas enfadar, No, mellor ser lo de amigo. Ricardo Visconti, anota contra Tabua. Mais 22 Brogan. 1 minuto 03. Un pouco no marcador, Sí. 22 arriba. Este cuarto leva unha rotación moi escasa o Ourense. Entra Romaro Gil, marcha Martín Iglesias, que leva 14 puntazos. Máximo anotador de Club Ourense Baloncesto e máximo anotador do partido, porque están dentro logo con 13 puntos Francis Alonso e Becker Idiva. Subindo balón Isaac Vázquez a Ourense. Un galego máximo anotador del mes semifinal da Copa Galicia. Sí. Por lo menos por o momento. Subindo balón Isaac Vázquez, Sean McDonnell, que vai cara adentro. A piques de recuperar Dragan Apis, que se lamenta. O pivote de Belgrado. Volve a pista Jordan Sacco, marcha Becker Idiva, vai xogar con palla interior. Novamente Dragan Apis, Jordan Sacco con 2 5. Esa posición de falso 4, Dragan Apis por altura. Balón para Sean McDonnell. Balón para Romaro Gil, que lanza, falla, rebotazo de Keandre Cook. Moi boa defensa, de Quintela, viste como lle estorbou. É un libro aberto xogando baloncesto. Sacándolle un Eric montón de Quintela. centímetros. Balón para Jordan Sacco, pase extra, Ricardo Visconti, novo pase extra. Cara Keandre Cook remontando línea de fondo, novo pase extra. Eric Quintela, que lanza de 3. Ricardo Visconti no rebote ofensivo cargando. Aplaude o banquillo Brogan, pese a non anotar. Que transición vai rápida para Sergio Huguet, falla. Pero hai canastra Pase por tapón ilegal. Pase de rugby, de esos, de la NFL, de fútbol Exacto, americano. sí, sí. De quarterback. Sí, o de béisbol tamén, non? No. Tamén, Bueno, de béisbol, sí. Non son moi de béisbol ni de fútbol americano, pero sí, sí. E aí as dúbidas. Eric Quintela, son moi polideportivo, pero aí non chego. xa. Eric Quintela, aí está o lucense. Balón para Keandre Cook, 3 segundos, 2, vai cara adentro, ten que lanzar, lanza, ai, anota contra Tabua, punto 75 de Brogan, Keandre Cook anotando contra Tabua, 3 cuartos, 3 canastas sobre a bucina, Becker Idiva no primeiro cuarto, no segundo anotou, no segundo cuarto foi, se non me equivoco, Romaro Gil, creo, e no terceiro cuarto agora, Keandre Cook. 7-5-5-3 máis 22. Parece excesivo o castigo, non? Sí. De 22 puntos non reflecte un pouco que está a pasar no campo. Ahora o Breogán, a verdade que por lógica ten moita máis calidade. É lógico que se escape ou que acabe gañando o partido, pero a diferencia de 22 puntos antóxase un pouco excesiva para os méritos de un e do outro equipo, a verdade. Xa saben, o Club Ourense Baloncesto que mantega 3 xogadores, Rafa Lisboa, que hoxe non está aquí, nin estará mañá nunha hipotética final ou estar con Portugal no Eurobasket. Continúa tamén Martín Fernández Carballo e Romaro Gil, Club Ourense Baloncesto que ten 4 galegos agora mismo, Isaac Vázquez, Martín Fernández Carballo, Martín Iglesias Fernández e Martín Sotelo Míguez. 3 Martínez. Dime un amigo por WhatsApp, tiña alguna dúbida, que anotou Sean McDonnell sobre a bucina do descanso, pode ser. Razón. Un dos héroes do ascenso de Básquet Coruña en 2024. A pasada tempada en Menorca Básquet. Que maravilla ter ahora estes apuntes dende fora, Sí. Sempre botan unha man. Eu, como digo sempre, é unha maravilla que che den asistencias. É un amigo que a primeira vez te me aporta algo na súa vida, o sea, tampouco pasa nada. Bueno, Exacto. no, pero bueno, sempre está toda a xente atenta. É importante. É que privilexio estar aquí tan No, aparte cerqueño. me di que o acaba de revisar, dándolle para atrás na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto. Eso xa habilidades técnicas tamén. Sí. A segunda semifinal, Monbus Obradoiro, Leima Básquet Coruña, lógicamente xercendo de anfitrión. Na canle tamén de YouTube da Federación Galega de Baloncesto. Esa segunda semifinal me toca moi de cerca, porque tengo como la canción de Alejandro Sanz, el corazón partido. Yo empecé aquí en Coruña, en el histórico Bosco, que mañana, sí, por cierto, es objeto de homenaje. Hay un Bosco en Ourense. Es verdad, porque estaba vinculado a los salesianos, San Juan Bosco. Y el Bosco histórico mañana se lo homenajea aquí en La Coruña, junto con Medina de baloncesto. Y también jugué en el Obradoiro y fui después director general, pero del Obradoiro guardo un magnífico recuerdo. Es una etapa preciosa universitaria
un equipo por el que pasamos muchísimos gallegos. Subiendo balón Isaac Vázquez. Sean McDonnell, Isaac Vázquez. Ahí está el balón. Ofreciéndose en la recepción Gabe Falcher, pero mantengo balón Isaac Vázquez nuevamente agora sí. Gabe Falcher, balón para Romaro Gil, que anota dende 2 metros. Anota o xamaicano, 2-18. Dende esa altura, 2-18 de altura, 7-5-5-5 de no marcador. Aí ten que anotar. Mira, eu xoguei tamén en Valladolid con Arvidas Sabonis, o histórico Arvidas Sabonis. E que Baskonia. Con España. No, pero digo que ese xogador en concreto, no, sí. Arvidas, que fácil era xogar. Tirabas o balón casi a tono, sabes que eu iba a coller el, non? E pois o listo que era un base de 2-18, como alguén o cualificou. Subindo balón Isaac Vázquez neste segundo partido con Club Ourense Baloncesto, fillo de Sonny Vázquez. Balón para Diogo Seixas, Gabe Falcher, lanza en suspensión, falla, rebote, Dragan Apic. Balón de Keandre Cook. Falta en defensa de Sean McDonnell. Eu teño as miñas dúbidas, Verdad, moi xusta, estuvo aí. Sí, pero bueno, o árbitro o que decía estaba perfecto. De medio pensionista. Sí, esa unha falta podía ser calquera cousa. Sí. Podía pitar calquera cousa. Hai un compañeiro de Movistar, Lalo Alzueta, que lle chama que hai unha carpeta de faltas tiquismiquis. Pois está ben a categoría. Tamén lle manda unha aperta a Lalo Alzueta, que sei que está pendente tamén do partido, co que falei, hai un anaco. Balón de Eric Quintela. Dragan Apic, Eric Quintela, Ricardo Visconti, de esquerda a dereita, movendo balón polo perímetro, Río Brogan, equipo de Estrado, por segunda tempada consecutiva por Luis Casimiro. Este tío Cook es muy bueno. Keandre Cook, dobrando cara sí que parecía Saco. Transición de Club Ourense Baloncesto, ahí va Sean McDonnell, que anota en bandeja, y hay falta en defensa de Eric Quintela, que deportivamente recoñece a falta Eric. Pois sí, a verdade que esta foi, pero tamén na outra canastra de Cook pudo ser tamén pitar. Pero bueno. 7-5, 5-7, 8 minutos e 39 segundos para rematar o cuarto. Eu nunca digo rematar o partido, porque o partido pode haber prórroga. Por moito que xa a diferenza agora mesmo, sempre digo, remata o terceiro cuarto, non remata o partido, xa se verá. Tens razón, ben falado, pero aquí neste caso non parece, non? Tal como se está desenrolando o encontro. Xa todos xa sabes que en Lugo hai un concepto moi habitual que se chaman as broganadas, que cando tes todo a favor perder, e cando tes todo en contra gañar. Ese suena Atlético de Madrid, algo así, non? Do Pupas ou algo parecido. Falta de Vázquez. Terceira falta de Isaac Vázquez, vai sacar de fondo Eric Quintela, máis 17 Brogan, menos 17 Club Ourense Baloncesto. Keandre Cook imprimindolle ritmo, vai cara adentro, coast to coast, anota contra Tabua, Keandre Cook, sí, 12 puntos. Sí que foi, equivocouse ahora o xogador de Ourense, o saque de fondo, pisou, meteu o pé no campo e danlle o balón a Brogan. Erro de Gabe Falcher, outro dos rookies, o xogador de Minnesota, Gabe Falcher. Xogador de Nürnberg, que privilegio escoitar aquí a Moncho López, que estamos ao lado. Como se dirixe ao banquiño, Igual veces que me quedo calado porque tamén quero aprender, Claro. É unha masterclass. Exacto. E agora aquí Keandre Cook, que move moi ben e protexe moi ben coa espalda, para lanzar, Miguel. Sí. Es estos xogadores, xa te digo, sobrio, serio, xogando, pero moi completo, nos dous partes do campo. E vai entrar Kentuan Smith no primeiro partido en Club Ourense Baloncesto. Indicacións de Moncho López a Diogo Seixas, dicíndolle cale o seu par, tamén falando con Sean McDonnell, anota o primeiro, Keandre Cook. E tamén va falando con Gabe Falcher. Anota os dous, Keandre Cook. 7-9-5-8 máis 21 Brogan. Subindo balón, Gabe Falcher, o xogador de Nürnberg Falcons, da Probe alemá, a pasada tempada, e a súa terceira tempada senior. O xogador nado en Minnesota. Aí está Kentuan Smith. Balón para Sean McDonnell, que recibe lanza. Non anota, rebote Ricardo Visconti. Se veía nada máis aire, non estaba ben armado ese tiro. E hai falta de Sean McDonnell no balance defensivo, fixo moi rápido o balance defensivo, pero cometeu a falta. Están con 4 xa, McDonnell e Saraiva, non? No Ourense. Esta é a cuarta de McDonnell. Sí, Sean McDonnell 4,
Diogo Seixas, Arabia, sí. Está recordando, we play fast, DJ Moncho López aos xogadores que xogan rápido. Defender e correr. They have to. Tienen que jugar rápido porque si no, no pueden recuperar la diferencia que levan. Y Andre Q falla, ben intimidado por Sean McDonnell, intercepta línea de pase, subindo líneas, Ricardo Visconti e cometa falta. Sean McDonnell que Vaya queda error, eliminado. Penso que xa está neste punto todavía da pretemporada. O cansancio xa no último cuarto. Parecía que era falta, e non hai falta, non? Non hai falta. Fai que se cometan máis erros. Mellor, porque así sigue Sean McDonnell en pista, máis 23, Brogan, máxima vantaxe. Sí. Subindo o balón Diogo Seixas. Nesta fase da pretemporada o cansancio notase no último cuarto. Sí, Hai máis erros, máis imprecisións. Bueno, é xusto vai a mete. Tripla agora de Gabe Kalsher que recupera ante Eric Quintela. Triple recuperación. Balón para Diogo Seixas. Aí está o Lisboeta. Balón que a pique está de recuperar Jordan Sacco. Recupera Eric Quintela. Cede o balón para Dragan Apis. Novo pase extra cara Jordan Sacco e mate. Que xogada de Brogan. Recuperación de Eric Quintela. Pase. Asistencia de Jordan Sacco. Xogada de cara canastra de Jordan Sacco. De xenerosidade. Ahí está Gabe Kalsher. Pasa a la segunda categoría alemana, segunda categoría española. Gabe Kalsher. Balón para Diogo Seixas, defendido por Jordan Sacco. Shira. Ahí está Diogo Seixas. Recupera. Kensenon. Eric Quintela. Ricardo Visconti invierte cara a Alexander Anitovic, que anota contra Tabua. Vai sobre Brogan. Mais 24, 8-5-6-1. 6 minutos 44 segundos para matar o cuarto. Tempo morto en pista que solicita Club Ourense Baloncesto, Miguel. Ten que parar o partido porque xa se marcha, está poniendo esa diferencia xa casi insalvable. 24 puntos entre que quedan 6:44 parece xa que pode ser definitiva. E ten que parar para reordenar un pouco as ideas porque se perden un balón ahora que de unha maneira un pouco demasiado doada e hai que ter máis cuidado co balón que é o tesouro do baloncesto. E perdase algo que temos que ten que cuidar os dous equipos, non? Bueno, a ver como se remata. Ahora o equipo sigue sendo o máximo anotador, un home da terra, o Porriñés, non? Iglesias, e a ver como vai avanzando o partido, pero xa se digo, parece que temos un favorito claro, polo que resta. O único equipo agora mesmo en ACB, o único equipo galego, o Río Brogan, 8-5-6-1, e tamén agradecer, falamos antes dese 3-2-0-0-5, 32.005, que leva na parte frontal da camiseta o Club Ourense Baloncesto. Coméntame tamén a través de X, a través do que era Twitter, @devalladares6, que efectivamente 3205 é o código postal do Paco Paz. Moitas grazas tamén a este usuario. Eu sei o meu código postal e grazas. Bueno, pero é unha cousa bonita, que é verdad que cada un tes un seu código, asocias unha cidade, cada vez máis. Aquí hai un periódico na Coruña, chamase 15.000. Sí. Un medio de comunicación, non? Pois é precisamente por o código postal da Coruña. E por certo, que hoxe e mañá e o domingo Asburgas Cup, un torneo de baloncesto primeiramente feminino entre Ensino de Lugo, Avenida e Araski de Vitoria-Gasteiz, e o vindeiro venres e o vindeiro sábado 4 equipos. Club Ourense Baloncesto, Breogán e outros 2 equipos da ACB, Bilbao Basket, vixente campeón da FIBA Europe Cup, e un equipo de BCL, campeón da Eurocup en 2023, como é o caso de Gran Canaria. Asburgas Cup. Pode ser tamén o fin de semana que ven a Copa Galicia Femenina, non? Vai ser en Narón, tamén por esas datas. Sí, no sé revisareino, pero sí, en Narón. Pois haberá que verla tamén. Ahí está Sean McDonnell, Shira, erra, balón de Alexander Anitovic cara a Ricardo Visconti, que anota contra Tabua. Moi bons detalles de Ricardo Visconti, Se está gañando un contrato, non sei se aquí ou en outro lugar. Pero costa baixar, xa ahora mismo se está a saber que hai moitísimos máis ataques, un pouco un xogo máis deslavazado, non? Ahí está Gabe Kalsher, defendido por Eric Quintela, a enésima recuperación, pase cara atrás de Endochan de Eric Quintela, que é un clinic de baloncesto, un libro aberto xogando baloncesto. Dun xogador de raza, verdad? Dá gusto ver. Eric Quintela, Salvador. 8-7-6-1,
falamos de baloncesto feminino, equipo que máis Copas Galicia ten é o Celta Baloncesto, que estas dúas últimas tempadas xogou en Liga Feminina Endesa, agora vai xogar en Liga Feminina Challenge, oxalá canto antes tamén na máxima categoría. Dos grandes canteiras, ¿no? Vigo e Lugo en baloncesto femenino. Vai co tiro libre Eric Quintela, que falla porque hubo antideportiva. Vai coa segunda, vai co segundo tiro libre Eric Quintela, que é moi fiable a pesar de fallar o primeiro. Escoitamos a Moncho falarles que xoguen máis rápido, pas, está a decir aos xogadores. 27 arriba, Brogan. Vai sacar a Nanitovic, antideportiva, 2 tiros libres e saque para Brogan. Aí está Alexander Nanitovic, ten o balón Eric Quintela, aí está o gran capitán. Balón para Alexander Nanitovic, Eric Quintela. Aí está o ex de Cambados, Eric Quintela. Vai cara adentro, pase coa man esquerda, cara Jordan Sacco, aro pasado. E hai falta, pase coa man esquerda, coa súa man menos hábil a priori de Eric Quintela. Se pase picadiño, cara Jordan Sacco. Tiro libres para Jordan Sacco. Mira, o público, a afección de Breogán. Os aplausos para Eric Quintela. Sí, que tamén aplausos de algún aficionado que non é do Brogan. Pero merecido, non cabe dúbida. Risa algún aficionado por Twitter dicindo que estou explicando o termo de broganadas, porque é importante tamén sabelo. Aí vai Jordan Sacco, anota Jordan Sacco, os dous, máis 29, anota Jordan Sacco, recén chegado prácticamente do Afrobasket. Chegou o play-in coa República Democrática o Congo, 4 partidos xogando moitísimo nivel. Aí está Kentuan Smith, vai cara dentro, o Internacional Pro Bahamas lanza, que canastra, en suspensión, un xogador con moi bo manexo. De Wayne Russell subindo balón. Hasta esto o estadounidense de Arizona. Balón para Dario Drezhniak, Buen pase. que dobrou cara Jordan Sacco, remontando línea de fondo, lanza. Difícil, non anota. moi boa defensa. Rebote de Serge Huguet. Aí está o mallorquín, o ex do Obradoiro, campeón de Europa Sub-20 en 2022. Recupera Ricardo Visconti. Partidazo Ricardo Visconti, 1-0 de Alexander Nanitovic. Anota o da Cibona de Zagreb. Complicado de xogar moi rápido son estes erros e que permiten estes contraataques, ¿no? Cada vez se están prodigando máis por parte de Breogán. Subindo Gabe Calxero balón. Agora está aí Diogo Seixas. Lanza Luis Boeta, falla. Rebota Alexander Nanitovic. Ricardo Visconti polo perfil dereito. Se para na liña de 3. Espera a que chegue algún compañero. Recibe Jordan Sacco. Balón de Wayne Russell. Bloqueo de Jordan Sacco. Aparece Dario Drezhniak. Aí está o balón agora para Alexander Nanitovic. 7 segundiños restan de posesión. Botando, atacando a Kentuan Smith. Lanza coa man esquerda. Taponazo de Kentuan Smith. Aí está Diogo Seixas, Serge Huguet. Aí está Diogo Seixas, que canastra de Diogo Seixas de costas en mirar contra a táboa. Anota o Lisboeta, o ex do Immortal Basket do equipo de Albufeira no Algarve portugués. Subindo o balón de Wayne Russell, 9-2, 6-5 máis 27. Pasa agora o noso carón, José Cubero. A Copa Galicia feminina será do evento. O 19 e 20 de setembro en Narón. 19 e 20 de setembro. 15 días, dentro de 15 días entón. Dalle descanso. Vemos que xa os xogadores están. Sí. Un punto ya neste momento do encontro xa que se vai notando o momento de tempada no que estamos, ¿no? Todavía hai que ponerse máis en forma, facer máis pretemporada e máis preparación física para aguantar as temporadas tan longas. Repetimos, no último fin de semana de setembro comeza a primeira fe con Club Orense Baloncesto con Leima Basket Coruña Monbus Obradoiro. A fin de semana do 4 de outubro, ainda non hai horarios confirmados. Vai empezar a CB co Brogan visitando Lleida. Vai entrar Sean McDonnell na pista con 4 faltas. En marcha Kentuan Smith, home por home, homólogo por homólogo. Vais 29 Brogan. Vai sacar Sean McDonnell. Aí está Gabe Calxer. Al igual que en Pereiro de Aguiar, tamén xogou na posición de 1 e agora mesmo subindo o balón. Balón para Martín Iglesias, partidazo do Porriñés. Que balón para Serge Huguet, que falla, pero chegou. Rebote outra vez. Aí, de Martín. A palmear Martín Iglesias.
que sigue siendo máximo anotador con 16 puntos. Ahí está Darío Rennas, hay ataque. contacto, falta persoal en ataque de Dario, que grave, o nome de Dario Drezniak. Eso nas estadísticas hai unha recuperación, esa falta de ataque. Correcto. Anotas así. Correcto. O sea que 2 accións positivas de Martín. ...9-4-6-7, 3 minutos 37 segundos, restan de cuarto. Subiendo balón Martín Fernández Carballo, segunda tempada en Club Ourense Baloncesto, ahí está Oscolta, subiendo balón o Pontevedrés, ahí está Sergio Huguet, balón para Martín Iglesias, Gabe Kalsher, lanza en bomba, falla, rebote de Sergio Huguet, lo que tocó Martín Iglesias a Direino, Si che vexo facendo xesto, pero non sei que decir. Se podo axudar? Tocando a... O Félix. No, que está xusto baixo do aro, a... Me sai agora mesmo a verba. Alexander Benito, que lanza de 3, non te preocupes. Sairame. A rede. Hombre, bueno, era moi Balón fácil. de Sean McDonnell. Cara Martín tiro. Fernández, que lanza de 3 se anota coa zurda, sabes que ten esa capacidade. É curioso, pero están xogando rápido. Non sei se xa é pola manía de escoitar moitos partidos en inglés, saíame net continuamente en vez de sair. Mira tú. En vez de rede. Como en tenis, net, ¿no? Sí. Gabe Kalsher, de Wayne Russell. Hoxe están preocupados na ATP. A audiencia do Diogo Alcaraz porque xoga o Leima Obradoiro e vai quitar o 10. Hoxe, as dúas semifinais pola canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, mañá polos compañeiros da Televisión de Galicia. Vaya, 2 tiros libres de Wayne Russell, 31 anos, nacido en Peoria, Arizona, xogador a pasada temporada de Aliaga Petkim Sport, xogador previamente de Oldenburg, 2 tempadas, xogou na BCL, na Basketball Champions League, 5 tempadas, é a súa experiencia en competicións europeas. Falando de lendas, en este caso de periodismo, estaba aí Sergio Del Pon, outro mestre para todos nos gran compañeiro e amigo de moitos anos cando éramos novos. Escribiume tamén por privado Fernando Hidalgo, da Voz de Galicia, tamén outra persona moi aficionado, hai moitos anos do Pregón de Lugo. Subindo balón Isaac Vázquez, un Sergio Del Pon que foi homenaxeado pola Federación Galega de Baloncesto xunto a Vídeo González. Exacto, merecidísimo. A gala do baloncesto galego pasado 11 de xuño. Dos pioneiros daquel programa Todo Básquet. Tripla agora de Francis Alonso, anotou o malagueño, 9-9-7-0. O Brogan que outro día anotou 104 puntos en Viveiro contra o Porto. E agora xa leva 99 despois desta tripla de Francis Alonso, malagueño, 29 anos. Internacional con España U20, U19, U18, U16. Campeón de Europa Sub-20 en 2016. Sí, Martín Iglesias, pero aplausos do público, porque se ergue, Romaro Giel achégase, pero mantén Martín Iglesias, dille que ok. Prefiere manterlo no campo. Martín Iglesias. Está xogando moi ben, verdad? Sí, moi ben. Está tocándose a mandíbula. Sí. Na primeira Sí. Ven de xogar, evidentemente nunha das mellores canteiras. Pero pivo do antigo Ensaz, Sí, ven unhas mellores canteiras que o Barça, de 2 anos en segunda fe da terceira categoría, nunha cidade de baloncesto como é tamén Huesca. Aí Sean McDonnell de 3, que tripla. Boísimo. Carretón, saindo do carretón, lanzando Sean McDonnell. O ex do Básquet Coruña. Mais 26 Brogan, imos entrar nos 2 últimos minutos, agora sí de partido. Francis Alonso para Becker Idiba, que lanza de 3, tripla de Becker Idiba. El tivo un 25% de efectividade nas triplas na pasada tempada en Bundesliga. Aí subindo balón Martín Fernández Carballo. Atacando a Danko Brankovic, abre cara Isaac Vázquez, que lanza de 3, falla, rebote para... Lástima, pero ben tirado. Brogan. 16 puntos Martín Iglesias, o máximo anotador do Club Ourense Baloncesto, e Becker Idiba estaba con 16 tamén en Brogan. E tamén Francis Alonso, malagueño. Sí, repartido, ¿no? Un pouco sí. Non hai que destacar especialmente. Pero bueno, insisto, partido de probaturas, partido de que vemos detalles de xogadores. E hai que dicir unha cuestión, que por situacións do calendario e tal, esta Copa Galicia está a competir hoxe mañá
2 semanas e media, 3 antes do habitual, non? Por situacións do calendario que cada vez é máis complexo, é máis duro, é máis intenso, é máis denso. Porque a temporada, todos os equipos, e cada vez máis torneos. E podemos ver en Galicia cada vez. Sí, bueno, ese torneo en Ourense, logo Emilio García, 19-20, Vasquerrías tamén. O en Cestarrías, en Pontevedra, por segundo ano consecutiva, coa presenza do Brogan, do Real Madrid, do Valencia Basket e de Baskonia. Case nada, 19-20. Caramba, ese de nivel. En Pontevedra. Sí, sí. Aí está Becker Idiva, que anota 104 puntos. O Brogan 104 puntos en Viveiro domingo e hoxe tamén aquí 104 puntos, máis 31 Brogan, máxima vantaxe, subindo o balón Isaac Vázquez, o Ourensán, segundo partido, coa Comisola do equipo da súa cidade. Aí está Sean McDonnell atacando a Becker Idiva, falta que decreta Carlos Cortés. Este partido que está sendo arbitrado por Carlos Cortés, Guillermo Ríos e Jorge Martínez, o trío arbitral. Sin problema, arbitral. Tamén deportistas. Están facendo moi ben, sí, claro que sí. Que para mí é moi difícil arbitrar. Claro que sí, foi unha labor extraordinaria tamén. E así se coñece, por tanta xente que falábamos antes. O homenaxe tamén da gala da Federación Galega, Vicente Sanchís e a Carlos Cortés, precisamente. Balón para Martín Fernández Carballo, que lanza, falla, rebote de Becker Idiva, que inicia transición por medio da pista. Balón 1-0 de Eric Quintela, que ben se perfilou, que ben recibiu, non tivo que botar, e anotou Eric Quintela, que está xogando un auténtico partidazo, 7 puntos. Como diría outro, 101 recuperacións. 50 segundos, balón para Martín Iglesias, e falta de Danko Brankovic, que comezou facendo 2 faltas e media, esa falta medio pensionista. É verdade que nos preocupaba. E logo nos preocupaba que se fora do partido demasiado pronto. Un saúdo a Chema de Lucas, que foi o que se riu, comentarista en Movistar, que foi o que se riu dese concepto. Vas a cuñar, cando podes acuñar ese término? Sergio Guet para Isaac Vázquez. 46 segundos e medio, nova falta en defensa, neste caso de Brogan, recoñece a falta novamente un deportista de pesa cabeza como é Eric Quintela. Vai aos tiros libres Isaac Vázquez. No punto xa do que estamos a falta de 46 segundos, podese facer así conclusións, é verdade que bueno, pasa un pouco esperado, ¿no? Pronosticado por la categoría na que militan os dous equipos, ¿no? Que gaña o Brogan, a diferencia pues parece un pouco excesiva porque Ourense eu penso que fixe un bo partido, pero sobre todo quedome con pinceladas, de xogadores que gustaronme por parte de Breogán moita calidad e permíteme destacar nos dous equipos a galegos, no Breogán, a Eric Quintela, que fixo, penso que un traballo moi bo, en defensa como sempre, en ataque aportando tamén, e por parte de Ourense, tanto Isaac Vázquez como Martín Iglesias, non? E iso que nos temos que quedar con que destaquen os nosos nun partido da nosa terra. E tamén veremos presenza galega no Obradoiro con Sergi Quintela. Aí está Becker Idiva, asistencia de Quintela, canastra Becker Idiva, 108-75, medio minutiño. Martín Fernández Carballo co balón, móvese Sergio Guet, tamén Sean McDonnell, esperan a recepción, no lado débil está Isaac Vázquez, aí está Sergio Guet, o ex do Obradoiro. Balón para Martín Iglesias, que lanza, falla, rebote, Alexander Anitovic. A derradeira de posesión, imos verse a compite ou non. Parece que non. Luis Casimiro que non. Vai rematar o partido, 108-75. Gañou o Río Brogan, primeiro finalista, vixente campeón. 108-75. Saúdense aos corpos técnicos dos diferentes equipos. Final na primeira semifinal, 39 edición Copa Galicia. Río Brogan 108, Club Ourense Baloncesto 75. Conclusións, Miguel. Pois o que estábamos a falar, a festa do baloncesto galego confirma un pouco o nivel que ten agora mesmo o baloncesto, un equipo de ACB que gañou claramente, pero bueno, que tuvo unha primeira parte máis igualada, e a alegría, a ledicia de que destacaran 3 xogadores galegos, ademais da calidade de outros xogadores que teñen. Hai que desearlle a mellor das sortes aos dous equipos. 20 puntos Becker Idiva en Brogan, 16 Francis Alonso, tamén con 14 Kiandre Cook por parte do Club Ourense Baloncesto. Vemos 16 puntos do Porriñés Martín Iglesias Fernández, tamén 10 puntos do Ourensán Isaac Vázquez, Martín Fernández Carballo 12 puntos o de Vila García, polo tanto os 3 máximos anotadores do Club Ourense Baloncesto, 3 galegos. Pois esa é o detalle que penso que máis importante. Millán, un placer estar ao teu lado,
e non para un de aprender, eres unha enciclopedia ti de baloncesto. Muchísimas grazas, además non nos coñecíamos personalmente ni moito Sí, menos, nin virtualmente. Un placer, deixamos vos aquí. Saúdos de Millán Gómez, de Miguel Juane. Volvemos coa retransmisión da segunda semifinal a partir das 9 da noite, Coliseum da Coruña, Monbús Obradoiro, Leima Básquet Coruña. Ata entón. Unha aperta para todos.